Moi bo día a todos e a todas. Vamos dar comenzo a esta sesión ordinaria prevista para as 12 da mañán. Primeiro punto de orde do día, aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria de 26 de decembro de 2025. Non sei se hai algunha cuestión a comentar. Procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Segundo punto de orde do día, adxudicación do procedimento aberto para a contratación do Servizo Corporativo de Telecomunicacións da Diputación. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, deputado Jorge Cubela. Sí, bos días, compañeiras, compañeiros da Corporación, asistentes ao Pleno. Neste punto damos explicación da xestión para levar a cabo este punto ao Pleno. Na sesión ordinaria do día 31 de xullo de 2025 aprobouse o expediente de contratación para adxudicación mediante procedimento aberto do Servizo Corporativo de Telecomunicacións da Diputación de Pontevedra. Este procedimento convocouse mediante anuncio de licitación no Diario Oficial da Unión Europea con data de 5 de agosto de 2025, publicado no perfil de contratación a través da plataforma de contratación do sector público e, así mesmo, publicáronse os pregos de cláusulas económico-administrativas e de prescripcións técnicas que rixen o procedimento aberto. Rematado o procedimento de presentación de ofertas, resultaron admitidas dúas empresas. O Pleno acorda adxudicar o contrato para a prestación do servizo corporativo de telecomunicacións da Diputación de Pontevedra a UTE, Telefónica España e Telefónica Móviles España, polos seguintes prezos valorados e ofertados. Prezo total ofertado. A suma de todos os servizos demandados no prego de prescripcións técnicas, incluídos os custos susceptibles de variación en función do tráfico consumido. Importe anual 502.000 euros. Importe por 4 anos 2 millóns de euros. O prazo de duración do contrato de 4 anos contados dende a finalización da fase de implantación. Rematei, presidente. Moitas grazas. Non sei se algunha intervención. Non habendo, procedemos á votación deste segundo punto de orde do día, que é a adxudicación do procedimento aberto para a contratación do Servizo Corporativo de Telecomunicacións da Diputación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada por maioría. Terceiro punto de orde do día, aprobación do proxecto técnico da actuación humanización da contorna histórica de San Martiño, presentado polo Concello de Moaña ao abeiro do Plan Provincia Extraordinaria, Plan Extra, e a modificación do acordo do Pleno do 7 de marzo de 2025 de concesión de subvención. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Cuarto punto de orde do día, aprobación da adhesión da Deputación ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a FEGAN para o desenvolvemento dunha administración digital. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Quinto punto de orde do día, actualización a 1 de xaneiro de 2026 do catálogo de estradas titularidade da Deputación. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. O Pleno da Diputación de Pontevedra, en sesión do 31 de xaneiro de 2025, aprobou a actualización do catálogo de estradas da rede provincial da Diputación a 1 de xaneiro. Durante o ano 2025 formalizáronse e publicáronse no Boletín Oficial da Provincia actas de entrega a distintos concellos de viais ou treitos dos mesmos logo de ser executadas neles obras de mellora. Ademais, como resultado das recentes medicións topográficas, en varias estradas producíronse lixeiras variacións nas longitudes totais das mesmas. A 1 de xaneiro de 2026, a longitude total da rede provincial de estradas é de 1.650 km, incluindo os treitos antigos dos distintos viais, polo que se propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: a aprobar a actualización do catálogo de estradas da Diputación de Pontevedra a 1 de xaneiro de 2026 conforme ao documento técnico asinado polo Director de Infraestructuras e Vías Provinciais. O catálogo estará a disposición pública na sede electrónica da Diputación Provincial de Pontevedra. Moitas grazas. Procedemos á votación deste quinto punto de orde do día, que é a actualización a 1 de xaneiro de 2026 do catálogo de estradas titularidade da Deputación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade.
Punto número 6. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular de solicitude ao Goberno de España para que flexibilice e adapte as obrigas establecidas no Regulamento Europeo de Control da Pesca á realidade operativa da nosa frota litoral e artesanal. Ten a palabra a deputada María Ramallo, do Grupo Provincial do Partido Popular. Moi ben, moitas grazas, presidente. Moi bo día a todos e a todas. Para defender esta moción que presentamos hoxe ao Pleno da Diputación de Pontevedra, é verdade que dou por reproducida todo o texto, un texto amplo, pero tamén non me podo obviar en sinalar que desde a súa presentación ata o día de hoxe foron pasando determinadas cousas. É dicir, o sector pesqueiro español constituye un pilar estratégico para nós, unha evidencia, pero sobre todo desde o punto de vista económico, desde o punto de vista social, desde o punto de vista territorial, especialmente tamén para a nosa provincia. Pero é verdade que a sostenibilidade ambiental da actividade pesquera debe ser plenamente compatible, e repito, compatible, coa súa viabilidade tanto económica, pero tamén coa súa necesaria seguridade xurídica. A esta moción que hoxe presentamos, onde efectivamente facemos un relatorio da problemática na que nos atopábamos cando xa empezaba a apretar moitísimo o zapato, pois claro, se sucederon unha serie de reunións e, sobre todo, unha serie de medidas grazas á presión do propio sector. Pero é unha evidencia, e tamén me quero referir, hai dúas enmendas presentadas ao texto da nosa moción e direi un pouco o que creemos que podemos admitir e o que creemos que non podemos admitir. Por poñernos un pouco en contexto, se trata da aplicación dun regulamento europeo relativo ao réxime comunitario de control de pesca, onde incorpora unhas márxenes de flexibilidade e de posibilidade de adaptación. E aí é onde está o quid da cuestión. Estas márxenes de flexibilidade e estas posibilidades de adaptar ese regulamento non se tiveron en conta durante o último tempo, ata que o sector tuvo que sair á rúa e poñer blanco sobre negro e, efectivamente, doblegar algún pulso e, sobre todo, que lles fixeran algo de caso. É unha evidencia que é así, porque aí empezaron a sucederse unha concatenacións de reunións que, evidentemente, non podo decir que non conseguiran algunha flexibilización, pero ainda non estamos no tope de flexibilización que nos dá a posibilidade o propio regulamento. Esta circunstancia pon de releve precisamente esa contradición. Hai unha contradición entre o discurso actual e a actuación mantida tanto polas institucións europeas como desde o propio Goberno de España, que dispuso de tempo, dispuso dos seus instrumentos e non os aplicou e, sobre todo, da responsabilidade política necesarios para impulsar esas adaptacións. E, por resumir, nós queremos que se siga nesa liña. Non podemos evidenciar, efectivamente, as reunións que tiveron lugar o luns desta semana, pero, efectivamente, hai que seguir, sobre todo, adaptando esa normativa para que o noso sector pesqueiro, que non son ningún hooligan, sexa capaz de seguir coa súa actividade, unha actividade para a nosa provincia fundamental. E agora entro no fondo. Non podemos admitir a emenda do Grupo Provincial Socialista que propón que retiremos todos os puntos da nosa moción e, efectivamente, poñamos de releve o que acaba de suceder na reunión deste luns. Non a podemos suprimir o resto dos puntos porque non están todos acadados. E con respecto á emenda que en tempo e forma presentou o Grupo Provincial do BNG, que consta de 3 puntos de engádega, teñolle que decir que o punto 7 non o podemos admitir, o punto 8, e despois entrarei, se teño tempo no fondo, o poderíamos admitir, o punto 8 o poderíamos aceptar e o punto 9, o rechazamos, pero con total coñecemento de causa, porque nos parece vou medir as miñas verbas, que non o podemos admitir, e o deixo aí. Polo tanto, eu o que pido, que sería moi importante para todo o sector, acadar con estas posibilidades de seguir traballando, porque non se poden ter discursos fora daqui nunha liña, cando apreta o zapato, varialos, despois tratar de enmendalos, e logo tratar de que todos estamos no mesmo saco. Non. Cada un ten as súas responsabilidades e ten que defendelas. O Goberno de España tivo tempo en defendelas.
Houbo acordos no Congreso dos Diputados por unanimidade, que despois non se defenderon. E non se pode chegar a Europa a votar unhas cousas ali e logo aquí, como está o sector na rúa, pois votar outras. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista Galego a deputada Beatriz Lomba. Grazas. Boa tarde, bo día, vamos. O 19 de decembro, o PP de Galiza presentou unha iniciativa instando o Goberno de España a que aplicara urxentemente o Regulamento de Control Pesqueiro e puxera a súa operatividade en marcha para o 10 de xaneiro. Un mes despois, vostedes presentan aquí esta moción instando o Goberno de España a que flexibilice e adapte as obrigas deste regulamento. Deste mesmo regulamento que pedían aí nada que se aplicara para xa. Que pasou? Non entendo. Vostedes non repararon daquela no negativo perxudicial que era para o noso sector pesqueiro? Acaso non falaron con eles? Estes non lle trasladaron a súa oposición a estas medidas? Que pasou nese curto período de tempo para que pasaran de pedir que se aplicara o regulamento a acabar detrás das pancartas como se foran alborotadores do BNG? A realidade é que vostedes xunto os do Partido Popular, xuntos co Partido Socialista, foron quenes aprobaron esta normativa en Europa. Vostedes votaron a favor deste regulamento, aínda que agora lles convén e agochen o voto, e condenaron así a nosa frota a cumplir cunhas normas que sabían ou deberan de saber que eran imposibles de cumplir. Agora, mudan a súa postura porque, siguen vostedes esta estrategia que estamos acostumbrados aquí de confronto permanente co PSOE para desgastar o Goberno do Estado español. A lota da quen xa veremos como lles vai. A realidade é que a política pesqueira común da Unión Europea xa foi aprobada dende o 2014. En ela e no seu progresivo desenvolvemento hai moitísimos aspectos que afectan dun xeito negativo a frota galega. Cando foi aprobado este regulamento do que estamos debatendo no 2023, xa contou co rexeitamento do sector pesqueiro galego, que convocou movilizacións e incluso amarraron a frota en varias ocasións. Se cadra daquela, igual se lles pasou. En moitos concellos galegos, durante ese tempo, aprobáronse iniciativas que viñan das federacións de cofradía, aprobáronse mocións de apoio ás reivindicacións do sector. E no Parlamento galego aprobáronse tamén varias iniciativas do BNG por unanimidade onde se manifestaba oposición ás medidas deste regulamento que eran máis invasivas para a nosa frota artesanal. E en todas elas demandábamos ese trato específico que debera ter a flota. Un dos principais problemas deste regulamento é a diferencia que se establece entre pesca artesanal e pesca industrial, baseándose únicamente nos metros de eslora das embarcacións. E precisamente nós, no BNG, levamos máis de 10 anos pedindo que se atendan, ademais dese criterio, a criterios como a distancia ao caladoiro, a duración máxima das mareas, a utilización de artes de pesca soestíveis ou o número de tripulacións que van a bordo. Porque, mire, a nosa frota, a día de hoxe, e pese a todos os ataques que leva padecendo, aínda é unha das principais da Unión Europea. Posúe, agora, sobre uns 3.500 barcos de artes menores, dos que a inmensa maioría son de menos de 12 metros de eslora, que pescan ademais maioritariamente nas rías e que polo tanto teñen mareas inferiores a 24 horas. Moitas veces pescan de xeito agrupado, como pasa no caso do marisqueo a frote, e ademais ten unha característica que a persoa propietaria do buque case sempre coincide co patrón da mesma embarcación, que tamén, ademais, pensando o mesmo que vai a faenar e que logo leva as capturas á lonxa onde as pesan e as comercializan, como para que veñan agora os de Europa, a nada, a impoñerlles máis traballos de fiscalización e traballos administrativos. Mire, eu sinto moito, pero vostedes gobernan, teñen a sartén polo mango, vostedes gobernan na Unión Europea e tamén gobernan na Xunta. Total, deberán exercer e defender as súas competencias en materias de augas internas, desenvolvendo normas propias de control e adaptadas á realidade e á singularidade da nosa frota artesanal. Deixen, por favor, aparquen por un día as estrategias de confrontación co PSOE, deixenas para Madrid e empecen a traballar a prol dos intereses dos sectores productivos deste país, que é o que fai falta. Total, o noso apoio teríano se aceptaran todas as emendas de engádega que presentamos. Grazas. Ten a palabra,
Polo Grupo Socialista, voceira Ana Laura Iglesias González. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Miren, parafraseando un ilustre persoeiro da televisión española, no soto da súa desfachatez sempre hai unha planta máis. Asistimos unha vez máis a un exercicio de hipocresía e cinismo político marca Partido Popular, algo que non debería pasar desapercibido para ninguén, pero sobre todo para o sector pesqueiro. E para que todo o mundo o entenda, o Partido Popular ven hoxe aquí a criticar ao Ministerio de Pesca de España pola aplicación do Regulamento Europeo de Control de Pesca cando foi o propio Partido Popular quen apoiou ese reglamento. Vostedes votaron a favor no Parlamento Europeo e os seus eurodiputados saíron a defendelo como un avance para a política pesqueira común. Esta é a realidade. E agora veñen aquí a pretender facernos crer que isto non vai con vostedes. Isto demostra o pouco que lles importa a vostedes o sector da pesca. Outro exemplo máis da utilización do Partido Popular que fan de todos os sectores económicos e tamén dos sectores sociais. Porque o único que lles interesa a vostedes é confrontar co goberno de España como boa sucursal que son do señor Feijóo. Miren, para certificar esta hipocresía manifesta súa, só hai que escoitar as intervencións do seu eurodiputado galego, o señor Millar Mon, no Parlamento Europeo en representación ni máis ni menos que do Partido Popular Europeo e onde pedía o voto favorable para este regulamento. E como non me van permitir poñerlles a grabación, pois voulle ler eu o que decía. Miren, comezou agradecendo e felicitando a deputada socialista Clara Aguilera polo seu papel de relatora. Dixo, moitas grazas polos teus esforzos, Clara. Pero continuou dicindo, e cito textualmente, o acordo alcanzado paréceme equilibrado, realista e gradual. O texto é moito millor que o aprobado polo Parlamento no ano 2021. Eu esforceime para que se teña en conta as singularidades da flota artesanal e como galego celebro a fórmula para o marisqueo aquí. Unha intervención de pouco máis de 2 minutos onde tamén afirmaba que gracias ao intenso traballo do seu grupo lográronse evitar medidas desmesuradas. Entón, en que quedamos, señoras e señores do Partido Popular? Porque primeiro defenden e votan a favor do regulamento en Europa, pero cando chega a hora de aplicalo, toca confrontar con o goberno de España. Miren, o que resulta irresponsable é tentar enganar os pescadores e xerar alarma onde non a hai, porque non se pode ir a Bruselas a votar unha cousa e despois vir a Galicia a decir a contraria. Esta é a moción da frustración, porque saben perfectamente que o Ministerio de Pesca leva tempo escoitando o sector pesqueiro e tamén as comunidades autónomas, aínda que o PP de Galicia non o queira recoñecer e minta. E dese diálogo xurde o acordo co sector. Por iso é a moción da frustración, porque todo o que pide nesta moción xa está no acordo. Xa está no acordo que ten o Ministerio de Pesca co sector pesqueiro. Un acordo con medidas concretas, aquelas que pedían os representantes, con todas as flexibilidades como demandan aquí vostedes, cun compromiso do Ministerio de Pesca de elevar ao Consello de Ministros da Unión Europea o denominado punto varios, como así fixo este propio luns. Por certo, un acordo que ten a conformidade da Federación Nacional de Cofradías de Pescadores e da Confederación Española de Pesca, Cecopesca. E con todo isto, pódenme decir vostedes ao Partido Popular a quen representan con esta moción. Porque, miren, a vostedes os desminten hasta o propio sector pesqueiro que din representan. Miren, el sector pesquero desconvoca su paro general tras llegar a un acuerdo con el Gobierno para flexibilizar el control de las capturas. La amenaza de paro general ha durado poco más de un día. No llegaron ni a haber paros en el sector de la pesca. Miren, las cofradías celebran que ahora tienen seguridad jurídica para salir al mar.
El patrón mayor de Burela y presidente de la Federación Nacional de Cofradías de Pescadores, Basilio Otero, considera que el acuerdo alcanzado es positivo porque al menos ahora los barcos de pesca tienen seguridad jurídica para salir al mar. ¿A quién representan ustedes? Por eso, de verdad, déixenme darlle un consello. Deixen de ser a sucursal subordinada do seu xefe de Madrid e deixen traballar a este goberno que o está facendo realmente ben. Moitas grazas. Rematou o tempo, excedeu do tempo. Moitas grazas, ten a palabra. Deputada María Ramallo, do Partido Popular. Moitas grazas, presidente. Tentarei neste pequeno tempo, porque non hai nada como quererse. Non hai nada como decir que todo se fai ben. O último foi o ministro de Transportes onte. O fixo estupendo. Non hai nada como quererse. Eu de verdade que ascoito e digo, hai que ter, de verdade, señora Iglesias, moral. Mire, quen non lle escoite pensarán que vostedes fixeron todo ben, o sector saiu á rúa porque saiu, resulta que saiu pero non tiña que sair, e agora xa está todo arranxado. Claro, nada máis lonxe da realidade. Nada máis lonxe da realidade. Mire, o que pasa é que non nos fiamos de vostedes. Sabe por qué? Porque isto todo o que vostede dixo pasou o luns desta semana. Sí, sí. Mire, desde fai 2 anos se votaron iniciativas no Congreso en comisión, en concreto lle digo porque así se quere comprueba, en pleno, o 29 de maio de 2025, o Congreso dos Diputados aprobou a primeira PNL instando ao Goberno a aplicar as medidas. Mire, non trate de equivocar. A verdade é que o sector pesqueiro está moi profesionalizado e non lle engaña calquera. Pero non engane vostede con votar afirmativamente un regulamento na Comunidade Europea e despois non querer aplicalo pedindo a flexibilización que ten que pedirse. Non confunda, porque vostedes son dados aí a revolver. E non é así. Non faga vostede o ridículo co sector pesqueiro porque non é así. O que non fixo o Goberno de España foron os deberes. E os fixo cando lle apretou o zapato tratando ahora de flexibilizar. E a emenda que vostede presenta hoxe apurada, a ver se retiramos todo tal, que non nos fiamos. Que xa nos dixo o mesmo fai casi un ano no Congreso dos Diputados. Iban a pedir a flexibilización, iban a pedir a flexibilización, iban a pedir a flexibilización e non a pideron ata que o sector salió á rúa. Esa é a realidade, señora Iglesias, a realidade. Se vostede está contenta con chamarnos a nós sucursal do señor Feijóo, eu non me atrevo a chamarlle vostede ningunha outra cousa. Nada máis lexos da miña intención. É un halago, é un piropo incluso para nós. Fíxelle o que lle digo. Entonces, non podemos admitirlle a súa emenda. O sector sigue preocupado porque se eleve hasta o límite, ata o tope, ata esa flexibilidade que permite a normativa e haxa un seguimento por parte do Ministerio. O ministro non actuou no último ano ata que o sector saliu á rúa. E se o dixeron por activa, por pasiva e por perifrástica, como se decía antes. Se o dixeron de todas as maneiras. E termino por tamén dirixirme á emenda do BNG, porque, claro, tampouco todos somos descendentes da pata do Cid. Vostedes tamén están en Europa, forman parte do Grupo dos Verdes, que non ten moi claro a filosofía do sector pesqueiro, polo menos o noso, non a ten moi clara, e vostedes votan con eles. Que pasou vostedes en Europa? Que pasou? Que cando a emenda chegou ao Parlamento Europeo foi tumbada cos votos en contra do Partido Socialista e da gran maioría do Partido dos Verdes, dos que vostedes forman parte. Inda así, inda que están vostedes ali integrados, o que votou por vostedes foi o eurodiputado de Bildu, que comparte escano co BNG. Resultado da votación, 311 votos a favor, 362 votos en contra e 22 abstencións. Co cal, con respecto ao último punto, é imposible que yo podamos admitir, así que non veñan dando leccións do que fan outros en Europa. Nada máis, moitas grazas. Ten a palabra, por parte do Bloque Nacionalista, a deputada Beatriz Lomba. Bueno, non é preciso que enreden, porque as mentiras do Partido Popular xa non as cree ninguén, e as actas calambotas e as actas están aquí. E o BNG defenderá
e seguirá defendendo os intereses dos sectores productivos deste país, cousa que vostedes non fan, cousa que vostedes tentan e siguen tentando engañar o sector pesqueiro, agochando que vostedes votaron a favor deste regulamento en Europa. O sea, que non veña a decir que o BNG votou en contra, votou a prol deste regulamento. O que non entendo, e de verdade non logro entendelo, porque, bueno, xa que a primeira, bueno, sabíamos que a Xunta non iba a asumir as súas competencias, porque, bueno, porque non o fai habitualmente. Pero o que si é extraño é que vostedes se lles encha a boca dicindo que a pesca para vostedes é un sector estratégico cando omiten e pasan de absolutamente de todo e non entenden que a frota pesqueira artesanal ten unhas características que non ten as frotas pesqueiras da Unión Europea. Total, a nosa frota ten unhas singularidades e vostedes non as están defendendo. Moitas grazas. Ten pecho o turno de intervencións do Grupo Socialista, Ana Laura Iglesias. Gracias, presidente. Señora Ramallo, claro que hai unha gran diferencia entre o Partido Socialista e o Partido Popular. Sabe cuáles son? Por exemplo, no Partido Socialista o ministro Óscar Puente sae a dar a cara, incluso no Parlamento no Senado, ao contrario que ocurriu co señor Mazón do Partido Popular, que se escondeu no ventorro mentras morrían os seus veciños e vencillas. Claro que hai unha gran diferencia. Sabe tamén que hai unha gran diferencia entre o Partido Socialista e o Partido Popular? Que o Partido Socialista vota a favor de revalorizar as pensións conforme ao IPC, pero en cambio o Partido Popular vota en contra das pensionistas e dos pensionistas deste país para que podan cobrar máis a súa pensión ao final de ano. Claro que hai unha gran diferencia entre o Partido Socialista e o Partido Popular, igual que neste momento e con este tema. O ministro Planas do Goberno do Partido Socialista reúnese co sector pesqueiro e chega a acordos con este sector. En cambio, o Partido Popular, vostedes non sabemos moi ben a que xogan, nin siquiera a que están. Mire, España e Galicia están encantados e teñen moitísima sorte de contar cun ministro como o señor Planas, que é un auténtico crack, sí, e defende o sector pesqueiro como ninguén. Fixo dende o Brexit e faino absolutamente con todo o que está pasando co tema da pesca, porque saben que pasa? Que mentre o PP vai a rastras, Luís Plana traballa. Esa é a grande diferencia. Miren, mantén o Goberno de España e o ministro de Pesca unha posición firme e constructiva da man do sector pesqueiro, defendendo a aplicación deste regulamento con flexibilidade e con intelixencia, que é o que lle están pedindo os pescadores da nosa provincia e da nosa comunidade, que teñan en conta a diversidade das flotas, artes de pesca e zonas de pesca, e así se lle exixe a Unión Europea. Por certo, decía vostede que este acordo chegaba este propio luns, este luns pasado. Mire se non se enteran de nada, que esta noticia que lles ensinaba eu antes está fechada do 20 de xaneiro. Por tanto, esta reunión foi o luns, non este, o anterior, o día 19, non este propio luns, antes de que vostedes presentaran esta moción, e que non se enteran de nada. Sabía un acordo cando vostedes presentaron esa moción. Por iso conviña que estiveran un poquinho máis atentos ao que acode e ao que acontece no mundo e que apoyaran a moción que nos presentamos, pero xa vemos que non lle importa para nada o sector pesqueiro e que obviamente non a van a apoiar. Miren, o obxectivo era alcanzar un equilibrio xusto entre a protección dos recursos mariños e a protección das persoas que viven da pesca. E ese equilibrio é posible e España traballará para que si sea no marco da Unión Europea, que é onde hai que traballar, porque se trata de defender as singularidades da pesca galega e garantir a seguridade xurídica dos nosos pescadores. Isto é o gobernar e o resto é oposición oportunista, sen coherencia e sen respeto pola verdade. Así que Galicia necesita unha política pesqueira seria, leal con Europa e comprometida coa súa xente. Non necesita dobles discursos nin utilizar a un sector tan importante como é o sector pesqueiro. Ten a palabra deputada do Partido Popular Provincial, María Ramallo. Bueno, moitas gracias, presidente. Eu non os vou a convencer, cada un ven a defender o seu, todo o mundo fala do seu, menos eu que hablo do meu. É unha pena, cando un está tan convencido en defender unhas siglas, todos os ministros son estupendos, todos o fan fenomenal, todos son estrellas del rock. Pois bueno, cando un está tan convencido, pois, en fin, non vou eu a ser, pero a mí me dá a sensación de que o goberno non está o que está.
Non está a isto. E non está a isto, señora Iglesias, porque isto entrou en vigor antes de que o sector pesquero saía á rúa, antes de que o ministro se reunira con eles, antes, entrou en vigor antes, non despois, antes. De feito, se reuniu porque saíron á rúa, señora Iglesias. A cronoloxía é esa. Tiñan 2 anos para adaptalo, non o fixeron. Non fixeron absolutamente nada. E despois, cando ten que entrar en vigor, lle digo a data por si quere comprobarlo, o 10 de xaneiro, o ministro, como moi ben vostede di, se reuniu despois. Entón, sí, adoptou unhas medidas. Pero, por certo, non nos fiamos, non nos, do Goberno de España, bueno, está un momento que non se fía moita xente, pero, bueno, nos non nos fiamos. E o sector pesqueiro tampouco. E, polo tanto, hai que seguir insistindo. Hai que seguir insistindo. E o que se vota no Congreso dos Diputados, que se votou por unanimidade, hai que aplicalo. Non esperar que pase case ano e medio e non facer nada. Esa é a realidade. Ahora, se vostedes están encantados cos ministros que teñen, co goberno que teñen e tal, pois, hombre, vaya, como decía o dito, o mal que me sabe polo ben que me fai. Pois, cada un ten que estar contento. Ahora, eu xa lles digo, o sector pesquero non se fía. O acordo de flexibilización, non se me cae os anéis. O Partido Popular Europeo, claro que votou afirmativamente ese regulamento, igual que o Partido Socialista, Pero o que hai que ler había que aplicar nestes 2 anos as medidas de flexibilización para que a frota non sufrira. E vostedes non fixeron nada, ata que o sector saliu á rúa. Esa é a secuencia perfecta do círculo onde, efectivamente, cada un quere sacar rendemento político, pero eu o que lle animo, e xa por finalizar e por tratar de, si todo se está facendo tan ben, si todos vamos na mesma liña, se o que queremos conseguir é o mesmo, pois voten afirmativamente estes puntos, que se non entendi mal, se me deixa un minutiño, presidente, para da emenda que presenta o BNG, estaríamos dispostos, como unha emenda de engádega, a engadir o punto número 2, se lle parece correcto, e votar a nosa moción co grupo, o sea, co punto número 2 do BNG. Nada máis e moitas grazas. Incluyen Bloque Nacionalista Galego? Sí. Fale, por favor. Sí? No. Vale. Procedemos á votación do punto número 6, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular de solicitude ao Goberno de España para que flexibilice e adapte as obrigas establecidas no Regulamento Europeo de Control da Pesca á realidade operativa da nosa frota litoral e artesanal. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por unha maioría de 14 votos. Punto número 7, moción do Grupo Provincial do Partido Popular de apoio e defensa do sector agrogandeiro. Ten a palabra o voceiro, diputado Jorge Cubera, do Partido Popular. A próxima asinatura do acordo comercial entre a Unión Europea e o Mercosur, formado principalmente pola Arxentina, Bolivia, Araguai e Paraguai, está xerando unha serie de reivindicacións e manifestacións de gandeiros e agricultores en toda España e que tamén se están a celebrar na nosa terra, en Galicia. Dende o Grupo Popular na provincia de Pontevedra defendemos os intereses do noso sector primario, tal e como fixemos sempre, e por suposto estaremos ao seu lado neste asunto. Galicia sempre defendeu ante o Ministerio de Agricultura a exixencia de salvagardas específicas para o sector primario co obxectivo de que todo produto foráneo que chega á nosa comunidade cumpra coas mesmas garantías e requisitos que, seguindo as normativas comunitarias europeas, lle son exixibles aos nosos produtores para poder comercializados no mercado. Dende o Partido Popular entendemos que non se pode permitir unha competencia desleal que poña en perigo o futuro do sector. Neste sentido, nos últimos días estamos a recibir con preocupación algunhas declaracións do lado do Mercosur que xeran moitas dúbidas sobre a implantación das cláusulas de salvagarda incorporadas para o sector primario dentro do acordo. Por iso cremos que a exixencia destas cláusulas debería defenderse con moita máis firmeza por parte do Goberno de España, dado que son unha liña vermella para chegar a poñer en marcha o seu desenvolvemento. A maiores, se finalmente entra en vigor este acordo, é fundamental extremar os controis da fronteira que debe realizar o Goberno central,
para garantir o cumprimento das citadas exixencias de calidade dos distintos produtos. A maiores disto, outra preocupación dos nosos gandeiros e agricultores, que tamén compartimos e apoiamos, céntranse nas peticións de simplificación e reducción da burocracia arredor da Política Agraria Común, a PAC, especialmente agora, que está en proceso de debate a aprobación o novo marco financeiro plurianual do período 2028-2034. Para o Partido Popular é absolutamente imprescindible que Europa se dote dunha PAC forte, con fondos suficientes e diferenciados, posto que esta será a maneira de apostar polo relevo xeracional no rural e o desenvolvemento no noso medio rural, en todos os Estados membros, especialmente relevante nunha comunidade como a nosa, na que o sector agrogandeiro é estratéxico e conta cun importante peso específico. Na proposta de acordos da moción do Partido Popular presentamos manifestar o apoio explícito ao sector primario galego na defensa dos seus intereses ante o acordo entre a Unión Europea e os países do Mercosur. Exixir ao Goberno de España que protexa o sector primario, defenda as cláusulas de salvagarda no acordo de libre comercio e que aposte por posibles medidas de garanta que intensifiquen os controis na fronteira, con fin de que os produtos agroalimentarios de terceiros países que pretendan comercializarse no mercado comunitario cumpran os mesmos estándares de calidade. E, polo tanto, pois, son as propostas de acordo que traemos para defender xunto coa instancia Xunta de Galicia para reclamar ao Goberno Central estas peticións. Tamén para facer unha fronte común dende Galicia para reclamar unha nova política agraria común, con fondos suficientes e diferenciados, que permitan asegurar as axudas directas a gandeiros, a agricultores, para promover a remuda xeracional e, ao mesmo tempo, asegurar un adecuado desenvolvemento no noso medio rural. Rematei, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra a deputada do Bloque Nacionalista Galego, María Manuela Rodríguez Pumar. Bon día. O tempo non parece que este ben. Agora sí. Vale, bon día. Eu simplemente empezar por unha pequena corrección que supoño que foi un lapsus. Falou de Bolivia e deixou fora Brasil, que é o que está, e ademais que compartindo o idioma, pois, a ver, temos que facer un recoñecemento, é grande de mundo, ademais. En todo caso, digo, se non fora porque o que o PP di defender nesta moción é unha completa impostura, teríamos que lle dar a benvida ao noso club, porque as reivindicacións do sector agrogandeiro mobilizado na Galiza son coincidentes co que ven expoñendo BNG dende hai máis dun ano, xusto, desde que se foi coñecendo o texto do Tratado Mercosur. O BNG viña alertando das consecuencias negativas deste acordo para os nosos e as nosas produtoras, porque, aínda que foi asinado o 17 deste mes, as negociacións non veñen de agora. As mobilizacións dos sectores afectados conseguiron que os medios de comunicación e a opinión pública coñeceran a súa oposición á proposta do marco financiero plurianual da Unión Europea, a reforma da PAC, as demandas que teñen a respecto da cadea alimentar, prezos xustos, simplificación e desburocratización das axudas, etcétera, etcétera. Pero, sobre todo, conseguiron que se puxera o foco no máis relevante, o seu rexeitamento frontal ao Tratado Unión Europea-Mercosur. Tal e como xa tiña denunciado o BNG, este acordo está a causar unha fonda preocupación no sector agrogandeiro galego polas graves repercusións que vai ter a entrada de produtos agrarios procedentes da América do Sur, especialmente no sector avícola e no sector da carne de vacún. O acordo permitirá a entrada dun enorme volume de produtos procedentes de outro lado do Atlántico para abastecer o noso mercado e deste xeito favorecerá o monocultivo e a especialización agraria de grandes extensións para o seu posterior traslado a miles de kilómetros. Prácticas completamente contrarias á descarbonización, á recuperación da biodiversidade natural, á soberanía alimentar ou ao consumo de produtos de proximidade. Compre tamén destacar que os cultivos e a cría de gando que se realiza alí en condicións moi diferentes ás que aquí, por exemplo, poden usar plaguicidas, antibióticos, pensos que aquí xa non cumpren os estándares da Unión Europea e os controles en orixe non van ser equivalentes. Ademais, hai que engadir que en moitos casos as condicións laborais da man de obra empregada non garanten salarios nin condicións dignas. Segundo as cifras publicadas, este acordo suporá a entrada anual de 99.000 toneladas de carne de vacún,
180.000 toneladas de aves e 45.000 toneladas de mel procedentes dese Mercosur, sen aranceis. Na Galiza prodúcense actualmente 95.600 toneladas de vacún. 23.000 están amparadas pola identificación xeográfica protexida o ternera gallega, así como 215.000 toneladas de aves ou 2.700 de mel. Comparando os datos, obviamente se observa que a entrada na Unión Europea dese volume de produtos van ser un agravio seguro para os nosos produtores, para a nosa economía agrogandeira. Bótase en falta na súa moción algúns destes datos, sobre todo algúns que teñan que ver coa nosa provincia na que estamos, mesmo os concellos que tocan de perto a varios integrantes do seu grupo do Partido Popular, que eu vou deixar para o debate da moción presentada polo BNG, que, por certo, foi presentada primeiro que esta e ao final ten que debaterse despois. Obviamente non poñen esos datos porque non queren quedar retratados. E diante deste panorama, no marco de reivindicacións do sector agrogandeiro, o suposto apoio do PP é case ofensivo, porque o PP, igual que o PSOE, votou a favor de Mercosur, non como BNG, que votamos en contra. E entón teria que tomar man das palabras de María Ramallo, que fai un ratiño nos dixo que defender unha cosa en Europa e outra aquí non quedaba moi ben, e é o que están vostedes facendo, porque a vostedes o PP tremeron coas mobilizacións e aínda que seguen a ter a mesma posición favorable ao tratado, defendida en Europa, e non só o propio presidente Rueda fixo un gran eloxio do que significaría Mercosur nas súas viaxes por América, concretamente hai declaracións que fixo en Uruguai, e o que queren agora é quedar ben nun novo episodio de oportunismo partidista, non vai a ser que lle teña un custo electoral. Pretende navegar e confundir a manifestantes e opinión pública e aparentar que están en contra dos tratados, tratando de desviar a atención a unhas cláusulas de salvagarda que é unha obriga que tuvo casi, non lle quedou máis remedio a Unión Europea para intentar calmar os ánimos do sector agrogandeiro europeo. E unhas cláusulas de salvagarda que, no peor dos casos, o BNG tamén enmendou para ver se podían facer máis positivas para o sector agrogandeiro e que vostedes, o Partido Popular, votaron en contra. Por tanto, non veñan agora a decir que defenden a ese sector cando a seu posicionamento en Europa e non só, digo, o seu propio presidente Rueda defende alegremente e entusiastamente este tratado. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra deputada socialista Digna Rosa Rivas Gómez. Moi boas, moitas grazas, presidente. Eu creo que, como hai dúas mocións e hoxe temos público aquí, creo que por respeto hai que explicar un pouco e me vou, en esta primeira intervención, se me permitides, a contextualizar un pouco a situación, porque creo que non está clara, aínda que se presentaron dúas mocións. Por un lado, está a situación de alianza da Unión Europea con Mercosur, que é o que se está falando. Nun contexto de forte tensión internacional, como sabemos, marcado polas políticas agresivas de China, Rusia e polo retorno do procedimento das guerras arancelarias de Donald Trump, a resposta europea non pode ser o peche, senón máis acordos, máis diálogo e máis regras compartidas que acheguen certeza, estabilidade e novas oportunidades para as empresas europeas e galegas. Dende Galicia, este acordo ten un valor especial, porque reforza os vínculos históricos, sí, culturais e humanos con América Latina, onde existen amplias comunidades galegas e unha relación que forma parte da nosa propia historia. O 97% das empresas exportadoras españolas son pequenas empresas. Para moitas delas, saír fora da Unión Europea supón asumir máis custos e afrontar trámites administrativos complexos. O acordo facilitaría, en este caso, ese salto, reducindo custos, aliviando a carga administrativa, mellorando o acceso á contratación pública, ofrecendo apoio específico, abrindo novas posibilidades. En definitiva, un acordo pensado tamén para que as pequenas empresas poidan competir en mellores condicións e medrar, en este caso, no exterior. Pero, claro, por outro lado, están os obxectivos da PAC, e diredes que a PAC, en este caso, é a Política Agraria Común. E os obxectivos da PAC son claros: seguridade alimentaria, vida digna para agricultores e gandeiros. Pero para elo débese de contar con unha financiación suficiente e os gobernos e institucións teñen a obriga de salvagardar a PAC.
A actividade agraria é a que dinamiza o medio rural e contribúe ao equilibrio territorial. A actual proposta da Comisión Europea metería nos mesmos fondos as inversións para mellorar a transformación e comercialización de produtos agrarios xunto con outras prioridades industriais, chegando a producir un reparto desequilibrado. Por iso é vital que se manteña o fondo agrario. A reducción dos fondos afectaría a rentabilidade das explotacións de xeito directo, pero tamén a súa capacidade de adaptación aos retos ambientais, innovación tecnolóxica e a relevo xeracional, elementos estes indispensables para un sector primario, competitivo e sostible. A PAC debe mantener os dous pilares existentes: as axudas directas fundamentais para proporcionar o apoio necesario para a renda dos agricultores e gandeiros e as axudas para o desenvolvemento rural, imprescindibles para manter a poboación no medio rural e promover as inversións da modernización e innovación de explotacións agrarias e infraestructuras rurais. E ata aquí, todo aparentemente de acordo, verdad, señor Cubela? Pero a veces se lles esquece, como estábamos comentando, tanto a portavoz do Bloque Nacionalista Galego, que esta proposta ven formulada polo Partido Popular Europeo. O PP preside, yo recordo, a Comisión Europea. O PP ten maioría nas reunións de comisarios. O Partido Popular controla as carteiras de orzamentos que afectan a PAC. E a realidade é que o Partido Popular en Europa recorta, centraliza e condiciona os recursos que son vitais para Galicia. E claro, e a Xunta de Galicia, o Partido Popular da Xunta de Galicia, presidida polo señor Rueda, eu me pregunto, onde está? A realidade é que tanto o Partido Popular en Europa e a Xunta amosa o seu fin, que é desmantelar a PAC. E de levarse a cabo estes recortes vais a producir, que a xente o sepa, por un lado, o desmantelamento das políticas agrarias común con unha reducción inasumible dun máis do 20%. Se vai a recortar as axudas directas a agricultores, cargándose o segundo piar da PAC, o que supón a case eliminación das políticas e desenvolvemento rural. A Comisión Europea mete a tiseira e lle traslada aos Estados membros a responsabilidade de atender ou renunciar aos programas máis relevantes da PAC ou deixar a moitos deles sen dotación orzamentaria. Ten a palabra deputado voceiro Grupo Provincial Partido Popular, Jorge Cubela. Sí, brevemente. Aquí están marcados os posicionamentos prácticamente de cada formación política. Nós facemos o traslado desta moción a este pleno porque queremos defender os intereses do sector primario da provincia e de Galicia. E a verdade é que non hai moito que replicar porque cada portavoz o fixo dende a defensa dos seus intereses e do seu postulado. O que sí que quero dicir é que nós, dende este grupo provincial, que é o que formula esta moción, estamos representados por 5 diputados de concellos rurais, 4 deputados do Partido Popular, máis o presidente da Diputación á cabeza, que foi alcalde do Concello de Rodeiro, representamos ao medio rural da provincia de Pontevedra. É unha lástima que entre as filas do BNG e do Partido Socialista, as súas formacións políticas, a hora de elixir os seus diputados provinciais, non elixiran a ningún dos concellos do interior e do medio rural da provincia. Miren, o señor Rueda está defendendo os intereses de Galicia e da Comunidade Autónoma de Galicia. Quen ten que defender e liderar os intereses do sector agrogandeiro e da agricultura española e galega é o ministro, porque, como saben, os ministros dos 27 Estados membros son os que forman parte da Comisión Europea. Polo tanto, non está representado nin o presidente da Xunta de Galicia nin a conselleira do Goberno galego. Polo tanto, que queremos remarcar na filosofía desta moción? O Partido Popular, igual que o Partido Socialista, non se opón ao acordo con Mercosur, que é a cuarta potencia de bloque económica no mundo, senón é facilitar un traslado de víveres, de obxectivos, de produtos, de materias primas ante o incipiente política de aranceis estadounidenses e ante a India, China, etc. Crear un grande bloque común entre as dous rexións internacionais.
Polo tanto, que o que estamos facendo aquí? Non se pensen que a ver si vostedes, dende a Diputación de Pontevedra ou dende o PSDG da Diputación ou dende Galicia, e igual que o Partido Popular dende a Diputación ou dende Galicia igual que o BNG, temos que pensar o mesmo que o que digan os líderes das nosas formacións políticas europeas que en moitos casos, non están totalmente sobre o territorio. Outra cousa é despois o que podamos debatir na moción do BNG. E puntualizando isto, pois cremos positivo que esta moción se aprobara por unanimidade dos 3 grupos políticos, porque non estamos atacando o Goberno, simplemente estamos pedindo que as medidas de garantía sexan exixidas e que leven o control por parte da Administración Xeral do Estado. Gracias, presidente. Grazas. Ten a palabra Bloque Nacionalista Galega, deputada María Manuela Rodríguez Pumar. Ben, para empezar, dicir que para defender o sector agrogandeiro non fai falta ser dun concello rural. No noso caso, nos defendemos absolutamente todo, independentemente de onde foramos escollidos ou escollidas. Eso que vaya por diante, non nos quita ningunha capacidade, veñamos do concello no que veñamos. En todo caso, no que estábamos antes, vostedes pretenden con esta moción lavar un pouco a cara de, eso que lle está pasando precisamente nos territorios os que agora decía que vostedes defenden mellor que ninguén, e é que aí é onde o sector está sendo máis beligerante con este acordo. E do que falan é de que o acordo é o que é malo para eles. E aí, PP e PSOE, acaban de admitilo na intervención anterior, están de acordo en que supostamente ese tratado é bo para Galiza e é bo para os produtores e produtoras. E o BNG mantense igual que noutros debates previos de outros tratados anteriores, que non vamos a estar agora aquí a colación, coa razón logo que nos deu de como foron de lesivos para os intereses da Galiza. E entón, é que compre desenmascarar tamén o seu engano, porque, a ver, o Tratado de Mercosur foi asinado, decíamos, o 17 de xaneiro, co texto literal que fora acordado fai un ano, porque os países de Mercosur non aceptaron introducir cambio ningún. Contou co seu apoio, co apoio do PSOE, co apoio do PP, co apoio do señor Rueda, louvando o tratado e dicindo que Galiza lle abriría as portas a todos os produtores de alí. E non que pechemos nada, non poñemos barreiras, somos bastante claro, temos, e creo que está bastante claro que o BNG non lle pecha portas a ninguén, pero que non se pode introducir un novo mercado nos mercados, un novo produtos que non teñen que cumplir as mesmas condicións que teñen que cumplir os dos nosos, porque aí están evidentemente en clara desventaxa e vanse a ir perxudicados porque ao final o prezo dos mercados libres, eses que vostedes tamén defenden tanto, van ser os que marquen o que se vende ou non se vende e, por tanto, os nosos seguramente estarán perxudicados. Na súa moción non din máis que, dirixirse ao Estado para que protexa o sector. Como vamos a protexelos se lle aprobamos un tratado que é lesivo para eles, que defendan as institucións europeas os intereses do sector agrario? Por que lle piden eso a outros se vostedes alí votan acordos que van na súa contra e nos seus concellos, esos dos que falaban antes, o saben? Por tanto, nos creemos que a moción non defende o sector, que é un lavado de cara ou un postureo para tratar de salir tratar de salir polas movilizacións que hai. Non nos vamos a opoñer, porque o que di tampouco é que sexa contrario a calquera cosa que nos poidamos aprobar, mais tampouco vamos a darlle o voto a favor porque consideramos eso, que é simplemente impostura e un queda ben. Nada máis, gracias. Ten a palabra deputada socialista Digna Rosa Rivas Gómez. Vamos a ver, o que está claro é que o Partido Popular pretende novamente cambiar o foco do asunto e poñer sobre os socialistas e o Goberno de España calquera responsabilidade, como estamos vendo nas mocións anteriores tamén, se ao final se consuma o proposto polo Partido Popular, en este caso, europeo. Vostedes mesmos
e vostedes, señor Cubela, recoñecen incluso na súa exposición de motivos que o propio ministro e que o Goberno de España reivindicou con claridade unha PAC cun orzamento independente e diferenciado. E agora veñen aquí, como sempre, a embarrar, a enlodar, para criticar ao Goberno de España, ao ministro, a Pedro Sánchez, pero que en realidade son conscientes e coñecedores de que o Partido Socialista está a defender ao sector primario aquí, en Madrid e en Bruselas. Mentres vostedes que fan? Yo digo eu, enredar e buscar unha saída que lles permita decir que isto xa o estaba a pedir o Partido Popular da Xunta de Galicia, como fan sempre, de lado. É contradictorio o que decía a señora Ramallo antes, que nos estaba atacando antes de que o partido que en Europa se vota unha cousa e aquí outra. Hombre, por Dios, eu creo que tiñamos que velo, porque o que estades facer vos é iso mesmo. E logo por encima non o recoñecedes. Activar mecanismos de interlocución coas comunidades autónomas e coas organizacións profesionais agrarias para informar das negociacións e recoller as súas achegas. Pero é que o obxectivo non é defender o sector primario. O que pretenden é que, se ao final os seus, enténdame, os seus, o Partido Popular en Bruselas levan adiante esta reforma da PAC, poden dicir que o Partido Popular de Rueda xa pelexou por isto. Esa é a excusa, ese é o fin, non? É dicir, poñer a venda antes da ferida. Están a tempo, e yo lo digo hoxe, están a tempo. Loiten e pelexen, que é o que quere a veciñanza, e que queren os veciños e veciñas, polo rural galego. Antepoñan os intereses de Galicia por riba dos intereses do Partido Popular e dos intereses, en este caso, do señor Feijóo e do señor Rueda tamén. E claro, o señor Cubela decía antes das cousas que apuntei, de que onde vivimos, eu creo que, señor Cubela, non entremos aí, en onde vivimos cada un. Eu creo que eso non é a cuestión para defender esta moción, nin ter máis peso, porque vostede viva no rural ou non o viva, ou eu, en este caso, viva cerca da costa, ou en este caso o presidente, que ahora xa non vive tampouco no rural, que está vivendo tamén en outro lado. É dicir, non nos metamos en onde vivimos para poder decir que somos legítimos para defender unha moción. O que quede claro que a posición do Partido Socialista é clara. Sí a buscar mercados en países irmáns, mentres outros, en este caso, outras portas se están pechando. Esa é a definición e o que queremos, en este caso, o Partido Socialista. Ben, antes de proceder á votación con respecto a vivir ou deixar de vivir, o que non hai dúbida é que o Partido Popular representa a toda a provincia. É o único que ten representación en todos os partidos judiciais. Por lo tanto, de entrada, aparenta que pode ser complicado ou, cando menos difícil, que vostedes ao mellor teñan un amplo conocemento dos sectores ou de territorios como o Deza, representación cero, como o Tabeirós, representación cero, ou Condado Peradanta, donde non teñen tampouco representación. Procedemos á votación deste punto número 7, que é a moción do Grupo Provincial do Partido Popular de apoio e defensa do sector agrogandeiro. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por unha maioría de 14 votos. Moción, ahora punto número 8. Non sei que lles pasa por aí. Vamos a ver. No. Pues aí, noto así un... punto de orde número 8, moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego de apoio ás reivindicacións do sector agrogandeiro galego. Ten a palabra deputada do Bloque Nacionalista María Manuela Rodríguez Pumar. Ben, retomamos o debate. E agora vamos a falar deses datos da provincia que votábamos en falta na exposición de motivos da moción anterior do Partido Popular. O impacto do acordo Mercosur vai ser especialmente gravoso para esas comarcas que
O señor presidente, en un tono un tanto soberbio, di que non podemos coñecer porque non nacimos alí, que son as comarcas do Deza e Tabeirós, onde están o 69% das explotacións de bovino, o 72% do porcino e o 70% das avícolas da provincia. Ambas comarcas teñen unha alta carga gandeira que sostén o emprego, o territorio e boa parte da economía. Especificamente no Deza, o 18,4% do PIB procede do sector primario, cifra 4 veces superior á media galega. Por concellos, a participación nese PIB sería do 16,6 de Vila de Cruces, o 17,2 de Lalín, o 22,4 de Silleda. No caso de Rodeiro, vamos a pararnos en Rodeiro, concello preferido do señor presidente, o 42% da poboación ocupada está a traballar no sector agrogandeiro, segundo os datos oficiais da propia memoria de concentración parcelaria do Val do Camba, ese que está aí medio paralizado. Son 390 traballadores e traballadoras dedicados ao agro nun concello de algo máis de 2.200 habitantes. Teño datos, outra cosa que non nacer ali, pero datos temos. Todos estes datos sirven tamén para amosar o impacto que vai ter na zona a anunciada rebaixa das axudas do PAC, que para o período 2028-2034 ten unha proposta inicial de un recorte dun 22% nos fondos destinados á política agraria común para destinalos, a industria da guerra. Parece que a presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, a que algo vostedes os une, prefire as armas, os alimentos, os tanques, as labregas e os labregos. Se xa na PAC dos últimos anos foi negativa para Galiza, imaginen o que pode significar ese recorte brutal. Esta reducción suporía unha baixa de máis de 84.000 millóns de euros, o que sen dúbida traería consigo graves consecuencias para o agro en toda Galiza e concretamente nesas zonas, nesas dúas comarcas da provincia de Pontevedra. E para o BNG é unha proposta totalmente inaceptable, polo que demandamos a súa retirada e que se teña en conta como punto de partida unha resolución aprobada no Parlamento a favor do incremento, unha distribución, ademais dese incremento, que teña en conta as pequenas explotacións familiares, a permanencia no territorio, loita contra a despoboación, remuda xeracional, mellora dos servicios públicos e un desenvolvemento rural productivo e respetuoso co medio ambiente. Tamén en relación coa PAC habrá que intentar eliminar e instar a que se eliminen as obrigas burocráticas que fan cada vez máis difícil tamén o acceso, cando menos a solicitude. E máis obrigas e máis custos, o que significa máis problemas. E logo xa está o espazo que ten que ver coas enfermidades de alto risco para a gandeiría. Eu sigo falando, xa sei que estades aí facendo gesticulando, non sei que pasa. Débese priorizar a prevención e a detención precoz por reducir o impacto no caso da entrada, por exemplo, da dermatose nodular contagiosa na Galiza. E compre lembrar que o que move no noso país este sector son o gandeiro, son 3.000 millóns de euros tanto no gando de leite como no de carne. E son estas comarcas, no Deza, Tabeirós, o número de vacas alcanza as 45.000, chegando case a aprobación de 3 unidades animais por cada habitante. Ben, como non me dá tempo, sigo na seguinte intervención con máis datos para a ver se podo abrallar ao señor presidente. Ben, que os xestos... Mira, sobrouche tempo. Mira, tiñas 5 minutos e acabaches con 5:40. Non, é un problema de... que era o que estábamos gesticulando, que o tempo empezou a contar para diante. E chegou... Por eso, bueno, así que... Pero bueno, tuvo 5 minutos. Ten a palabra a deputada socialista Digna Rosa Rivas Gómez. Bueno, pues ahora... Pois ahora imos explicar un pouco esta moción do bloque, que era o que comentaba ao principio, non? Había dúas mocións, dúas posturas totalmente contrarias. Entón, ao Bloque Nacionalista Galego, en este caso, quero empezar dicindo que este acordo supón unha gran oportunidade. Trátase dun acordo de toda unha xeración e que hoxe, pola situación xeopolítica que estamos a vivir e as constantes ameazas trampistas, en este caso que o sabemos, cobra ainda máis importancia. Estamos ante dous escenarios.
como estamos vendo, verdad? O do Partido Popular, que, como sempre, ten dúas voces, a de Europa, que di que sí, sen paliativos, e a de Galicia, que é un sí, pero non de cara aos gandeiros para buscar o oportunismo político. E a do Bloque Nacionalista Galego, que, como sempre, de entrada, é non, e que, como as afiso coas cotas lácteas, o se receita o que mañán seguramente vai aplaudir. No ano 1984, nos vamos a ir cara atrás, se implantaron en Galicia as cotas lácteas para controlar os excedentes. O Bloque Nacionalista Galego vía as cotas lácteas como un obstáculo para o sector lácteo galego. No ano 2015, ante a supresión das cotas, o Bloque participaba nas protestas ante a Eurocámara tras o fin das cotas lácteas. Todo cambio, eu o entendo, eu recoñezo, será medo e incertidume. E vaya por diante que entendemos e compartimos os medos e as incertezas que a priori poden serar o acordo para o sector. O acordo de libre comercio entre os 27 países integrantes da Unión Europea e os que conforman Mercosur, Argentina, Brasil, Paraguai e Uruguai crea o bloque comercial e político máis importante do mundo. Nun contexto de forte tensión internacional, marcado polas políticas agresivas, como decía, de China e Rusia e polo retorno do proteccionismo e das guerras arancelarias de Donald Trump, a resposta europea non pode ser o peche, senón máis acordos, máis diálogo e máis regras compartidas que acheguen certeza, estabilidade e novas oportunidades para as empresas europeas e galegas, como decía antes na anterior moción. Dende Galicia, este acordo ten un valor especial, porque reforza os vínculos, e o volvo a repetir, históricos, culturais e humanos, con América Latina, onde existen amplas comunidades galegas e unha relación que forma parte da nosa propia historia. Dende o Partido Socialista defendemos e acadouse rebaixar ata o 5% os límites para activar a cláusula de salvagarda relevante para Galicia. O acordo comercial abre un novo escenario para o sector gandeiro que debe ser abordado dende a responsabilidade, rigor e firmeza. E claro, aquí temos tres situacións. Primeiro, as importacións. O principal risco non está tanto no volumen das importacións, senón na calidade das mesmas. As importacións previstas están limitadas polos contingentes arancelarios e permite contextualizar o alcance real das importacións que representan sobre un 1,5% de carne de vacún, un 1,3% do sector das aves e apenas o 0,1% de carne de porcino da produción comunitaria. As cifras deixan claro que o problema non é cuantitativo, senón cualitativo, e da propia xestión do acordo. Daí a importancia de activar as medidas de salvagarda para non provocar distorsións no mercado vía presión á baixa dos precios marxinais dos produtos agrarios, da xestión estricta e transparente das costas de importacións e de controis efectivos en fronteira e correspondencia real cos estándares europeos no ámbito sanitario, ambientais e de benestar animal. O segundo sería a alta dependencia estrutural que temos de importacións para alimentación do gando. Galicia depende, en este caso, do 100% das importacións para alimentar o porcino e as aves. E o terceiro sería reforzar a demanda interna como piar de estabilidade do sector, fomentando o produto de proximidade, apostando polo, en este caso, diferenciación de calidade, orixe, trazabilidade e sustentabilidade. E aí, a Xunta de Galicia ten moito que decir e moito que facer dentro das súas competencias. Entre elas, unha defensa sen fisuras e sen paliativos polo novo marco financiero plurianual da PAC. Creo que queda claro a postura e volvemos a incidir en que, en este caso, o Bloque Nacionalista Galego pense e recapacite tamén en esa postura, porque aínda está a tempo. Ben, grazas. Ten a palabra Jorge Cubelo, do Grupo Provincial do Partido Popular. Moi ben, houve un tempo no que o voceiro do BNG, o señor Mosquera, ilustraba esta corporación sobre a crítica a que trouxeran os distintos grupos, PP ou PSOE, principalmente polo PP, mocións que nada tiñan que ver coas competencias propias da Diputación. Benvidos sexa o bloque a presentación de mocións deste tipo
nos que o que se promove é o debate sobre asuntos de interese tamén para a provincia de Pontevedra, aínda que non sexan sobre a referencia ás competencias propias da Diputación que atribúe a Lei de Bases. Dito isto, a nosa posición como grupo, aquí, como partido contundente, ningún acordo pode entrar en vigor sen as garantías reais para o campo, sen cláusulas automáticas, sen controis reforzados en fronteiras e sen revisar as cargas que soportan os produtores europeos. Trataríase de dicir primeiro o rural e logo o mercado. Temos que lamentar o posicionamento en distintas situacións do BNG, que presuma a veces de defender o rural, cando en cada votación legislativa sobre a protección do lobo esquecera os intereses dos gandeiros, a protección do propio sector, que votaran contra flexibilizar a política agraria común e que impulsaran un ecoloxismo radical. Por esta banda, pois é moi revelador tamén ver como o BNG vota en Europa xunto a Vox para multiplicar as incógnitas para o sector agrícola e agrogandeiro. E hai que explicar que neste novo e incerto contexto que abriron os partidos extremos é necesario que as institucións europeas garantan a máxima protección e que todas as cláusulas de salvagarda, benvidos sexan a incorporación no discurso da diputada socialista que defendeu a réplica nesta moción, para que estean activas antes de que o acordo comercial co Mercosur entre en vigor. Non se trata de facer populismo, señores e señoras do BNG, nin conseguir bloquear o acordo co Mercosur, algo do que tampouco estamos de acordo nin PP nin Partido Socialista, senón en non provocar o efecto contrario. Abriron a porta que se puidese aplicar de xeito inmediato, pero sin o regulamento das cláusulas de salvagarda. E no Partido Popular iso non se vai a consentir, porque enviar o acordo co Mercosur ao Tribunal de Xustiza da Unión Europea amplía a agonía do campo. E, polo tanto, pois, teñen que saber que moitas veces os bloqueos que se pretenden o único que provocan é a aplicación de xeito inmediato. E, polo tanto, pois, dentro do seu non e non, como sempre, pois miren con quen están posicionados en Europa. E, polo tanto, un nacionalismo reaccionario, sectario, e que di defender o rural non se sabe cando, nin como, nin por qué, pois invitámolos a que percorran os establos, as granxas que hai no Deza, que hai no Tabeirós, Montes, principalmente na parte central e norte da nosa provincia, que falen cos gandeiros, que falen cos produtores do noso sector primario, que temos moitos, e que se poñan realmente en cada unha das situacións que queren defender do seu lado. E, polo tanto, eu creo que é un orgullo poder dicir que este grupo, e non o dicía por onde vivimos, senón a quen representamos, estea formado por 5 diputados e diputadas que proveñen do medio rural, que coñecen perfectamente a idiosincrasia dos nosos lugares, das nosas parroquias e do noso tecido productivo, e, polo tanto, invitámolos unha vez máis a que nese cogoberno que habitan en España, porque forman parte do bloque de investidura, que saiban que nós aquí o que estamos a pedir e a exixir é ao goberno central que garantice as cláusulas de salvagarda, os controis en fronteira e que se defenda ao noso tecido productivo, ao noso tecido agrogandeiro e agrícola por enriba de intereses políticos. Gracias, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego, María Manuela Rodríguez Pumar. A ver, o tempo. Hoxe vai ser o día das puntualizacións. Vai falar sobre a presentación de mocións, señor Cubela. A diferencia entre vostedes e nós é que vostedes presentan mocións aquí para meterlle o dedo no ollo ao PSOE ou para tratar de lavar a cara por o que está pasando fora para intentar que electoralmente non lles pase tanta factura. A proba é a propia moción con este tema que presentaron vostedes que nada decía, absolutamente nada decía de eses sectores e desas localidades as que vostedes dicen defender tanto, non? En todo caso, o que sí nos damos a voz a os sectores, en este caso agrogandeiro, neste foro
porque nos parece importante e porque nós, os 4 deputados e deputadas que aquí estamos en frente de vostedes, defendemos a todo o país. E claro, logo falar de onde estamos situados, nós non vamos a entrar neses debates, porque iso é a lea que vostedes pretenden, e claro, non podríamos, incluso, podríamos entrar e decir moito a ver quen ten máis que tapar de cales son as súas alianzas, e falemos aí da ultradereita e a deriva que o seu partido está tendo últimamente. Entón, casi mellor, vamos a centrarnos no que estábamos, que é como lle afecta o Tratado Mercosur a esta provincia, os gandeiros e gandeiras desta provincia, os nosos sectores productivos, unha vez máis. E claro, dicen que temos que non ser os do non. A ver, é que estamos, decíamos ao principio da nosa moción, as reivindicacións dos sectores, en este caso, perxudicados, son coincidentes cas do BNG. E non é porque eles sexan os do non, como vostedes dicen que somos nós, sino porque eles teñen, e non por medo a descoñecemento, como dicía o PSOE, sino porque teñen a certeza de que, como outros acordos previos que tamén foron lesivos, e falamos perfectamente de que pasou cas cuotas do leite e que pasou con tanta explotación leiteira que tivo que pechar neste país, precisamente por esas políticas que se acordaron na Unión Europea, cando os do non decíamos que iban a ser malas, e vostedes, PSOE, PP, PSOE, se empeñaron en seguir en adiante porque supostamente iban a ser la octava maravilla. Ben, pois non foron, e aí están as probas. E claro, aquelo de decirnos que non somos os de entrada non, frase moi popular para o PSOE, de cando querían aquelo de que de entrada non era na OTAN, non? Ao final resultou que foi que sí, vostedes cambiaron, os do PSOE, a súa carta e así nos vai, non? Bueno, en todo caso, volvamos á nosa moción. Nós o que queremos é que vostedes aproben esta moción porque recolle, para empezar, e o fundamental, o rexeitamento do acordo do Tratado Mercosur, porque é lesivo. Os datos están aí, o sector o sabe e vostedes o saben. Outra cousa que agora, bueno, hai que quedar ben en Europa, aquí logo xa faremos o que cadre, porque total Galiza somos a periferia, somos a colonia e somos os que temos que soportar absolutamente todos os agravios. Pero iso é o que pide o sector, aparte de, pois, mellorar o financiamento, o tema das vacinacións gratuitas, as medidas para a simplificación da burocracia, etcétera, etcétera. Turno de intervención. Moitas grazas. Ten a palabra, polo parte do Grupo Provincial Socialista, Digna Rosa Rivas Gómez. Bueno, pois para non, xa estamos todo o rato co mesmo tema, para resumir esquemáticamente e para que lle quede claro a todo o mundo o que hoxe se trouxe aquí, o que hoxe está sucedendo aquí, o que sucedeu aquí, o vou aclarar moi rápido. Por un lado, vemos ao Partido Popular poñéndose de perfil na defensa do novo marco financiero en Europa, mentres aquí lles contan contos aos gandeiros. Vemos como en Bruselas votan a favor do acordo do Mercosur, mentres aquí xogan ao gato e ratón cos gandeiros cando legitimamente se manifestan. Esa é a realidade. E logo está o Bloque Nacionalista Galego, como dicíamos, negando hoxe o que mañán seguramente demandarán, como están a facer cando piden máis promoción dos produtos do noso sector gandeiro. E todo isto só por ter unha visión cortoplacista. En vez de ter altura de miras e pensar no noso agro cun horizonte a longo prazo que permita ter futuro e que sexa un sector competitivo dentro e fora de Galicia. Eu sei que todos e todas os que estamos hoxe aquí, o que estamos falando mellor non importa, porque sei que, como decía tanto o presidente como decía o portavoz do Partido Popular, parece ser que se non somos do rural ou non pertencemos ao rural, non temos que estar, en este caso, pois sensibilizados co que está sucedendo e que nos pode tocar a calquera dos que estamos hoxe aquí ou a familiares que teñamos en algún lado. Creo que é importante as mocións que hoxe se trouxeron aquí, os debates que hoxe se fixeron aquí, e que creo que temos que, aínda que teñamos os partidos en Europa, en España e en Galicia, temos que ser conscientes que nos debemos aos veciños e veciñas, como ben decía o señor Cubela e como ben decía o señor presidente, a todos os veciños e veciñas sempre, e temos que ser conscientes do que hoxe estamos votando aquí. Polo tanto, quero rematar que ninguén está a dicir que sexa doado
nin que non se teña que estar moi pendente do cumprimento do acordo, pero, como dicía ao principio, trátase dun logro de toda unha xeración. E non nos esquezamos deso. Moitas grazas. Ten algunha intervención máis? Non habendo, procedemos a votar. Si, ten a palabra peche de turno de intervención de 2 minutos da deputada María Manuela Rodríguez Pumar do BNG. Ben, é que non quería rematar sen facer alusión ás cláusulas estas que se pretende decir que van a ser as salvadoras do sector, non? É dicir, a eses acordos a posteriori que se van a tratar de aprobar e, ademais, que van a ser aprobadas a posibilidade deses mecanismos de corrección do que sabemos que vai ocurrir coa aplicación do Tratado Mercosur se é que se aproba finalmente, porque isto xa digo que será para abril ou maio que haxa que posicionarse e agardamos que para lá teñan lido suficiente e aprendido suficiente do que están dicindo os sectores afectados para que teñan claro que teñen que votar finalmente, que obviamente ser contrario o voto contrario a este acordo. Esas cláusulas de salvagarda que decía se van a aprobar antes que se teña que ratificar o tratado, é dicir, podría ser que se aprobaran esas cláusulas sin que o tratado chegue finalmente a firmarse, mas nesas cláusulas tamén PP e PSOE reducen a súa protección, a protección que pretenden darlle ao sector, porque pretenden un limiar de hasta o 10%, cando o BNG pretende, e xa fixo unha emenda nese sentido, que se xa do 5%, porque o que se pretende, ese teórico mecanismo interno da Unión Europea, polo cal, no caso de que se produza unha distorsión do mercado interno neses sectores, que produza unha baixada de precios, se poidan activar axudas ou compensación a eses sectores, é dicir, xa se está poñendo a venda diante da ferida porque se sabe que vai ser lesivo, entón intentamos poñer algo que o poida mitigar e, pois, ni siquiera neste caso, as cláusulas de salvagarda son ambiciosos ou, polo menos, defensores dos nosos sectores, deses dos concellos da provincia de Pontevedra que dicen defender mellor que ninguén, e en vez de pedir un limiar que do 5%, o sea, os precios baixan máis de aquí, pois vamos a poñerlle aí que xa poidan acceder a esas axudas. Non, vostedes poñenlle un limiar por riba hasta un 10%, co cal, pois a lesión vai a ser realmente máis grave. Ben, o dito, pedimos o voto a favor, grazas. Procedemos á votación deste punto número 8, que é a moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego de apoio ás reivindicacións do sector agrogandeiro galego. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada por unha maioría de 23 votos. Punto número 9. Moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia, a Deputación de Pontevedra e ao Concello de Sanxenxo a garantir a continuidade, estabilidade e mellora no servizo de emerxencias supramunicipal con base en Sanxenxo. Ten a palabra voceira socialista, deputada Ana Laura Iglesias González. Moitas grazas, presidente, moi bo día a todas e a todos. Hoxe traemos aquí unha cuestión de seguridade pública fundamental. O Servizo de Emerxencias con base en Sanxenxo non é un servicio calquera. Naceu hai máis de 2 décadas e evolucionou ata converterse nun piar esencial para a comarca do Salnés. O que comezou como un equipo municipal, hoxe debería dar resposta aos concellos de Sanxenxo, Meaño, O Grove e Poio, consolidándose como un modelo supramunicipal de referencia. Incluso a propia Xunta de Galicia recoñeceu a súa importancia excepcional ao calificalo como un dos poucos parques singulares da nosa comunidade, xunto aos parques de Celanova e de Ponteareas. Este recoñecemento implica un compromiso explícito coa rapidez, coa eficacia e coa profesionalidade que a veciñanza desta provincia merece ante unha situación de emerxencia. Pero ese compromiso está hoxe en risco por unha xestión que derivou nunha situación crítica. Hoxe podemos afirmar que a realidade deste servizo é profundamente preocupante. A pesar de contar cun sistema de financiamento compartido entre concellos, Deputación e a Xunta de Galicia, o motor do servizo estáse a deter.
O Concello de Sanxenxo reduciu de maneira significativa a súa achega económica, o que provoca un deterioro progresivo da capacidade operativa e da resposta efectiva ante unha emerxencia. E en que se traduce isto para as veciñanza da nosa provincia? En primeiro lugar, nun cadro de persoal insuficiente, con 17 bombeiros actualmente sen que se cubran as bases laboral que causan os mesmos. E en segundo lugar, o máis alarmante, dende o pasado 19 de xaneiro, o servizo sofre unha drástica reducción do seu horario, operando só de 7 da mañán a 11 da noite gran parte do ano. Ao esgotarse as horas anuais do convenio laboral, déixase a veciñanza sen cobertura nocturna. É inaceptable que un servicio que debe garantir atención permanente ás 24 horas do día peche as súas portas ao caer o sol. A isto debemos sumar o incumprimento reiterado da normativa de prevención de riscos laborais, con denuncias ante a Inspección de Traballo que aínda non recibiron nin resposta nin unha corrección efectiva. Pero non podemos analizar este problema de forma illada. Esta crise súmase á grave situación que atravesan os parques de bombeiros do Consorcio Provincial de Pontevedra, que veñen acumulando peches recorrentes, chegando a rexistrarse 182 días de peche no ano 2025. Estamos ante un escenario inaudito nos servicios de emerxencia galegos. Señor presidente, ata en 3 ocasións a Asociación dos GES de Galicia lle solicitaron unha reunión persoal para poder tratar este tema de vital importancia con vostedes en persoa. Saben que é o único que recibiron pola súa parte? A calada por resposta. Hoxe está aquí o presidente desta asociación. Podería tomar a palabra e decirlle se os van a recibir ou non. Todo isto compromete seriamente a seguridade da veciñanza de Sanxenxo, de Meaño, de Ogrove e de Pollo. Non podemos permitir que os recortes poñan en risco a continuidade dun servicio esencial e a súa función vertebradora no sistema de emerxencias de Galicia. Por todo isto, con esta moción, instámolles a tomar medidas inmediatas. Non pedimos parches, pedimos solucións estructurais. Por iso, exiximos que a Xunta de Galicia asuma de forma directa e íntegra a xestión e o financiamento dos grupos de emerxencias supramunicipais, integrándoos plenamente no sistema autonómico, así como unha avaliación técnica integral para garantir a plena operatividade os 365 días do ano cunha cobertura real ás 24 horas. E mentres a Xunta non asuma esta xestión, instarlles a vostedes, xunto ao Concello de Sanxenxo, a garantir a continuidade deste servicio. Porque garantir a seguridade é unha obrigación institucional. Pídolles o seu apoio para que a comarca do Salnés recupere a tranquilidade de saber que haberá alguén para responder ante unha ausencia, sexa agora que sexa. Moitas gracias. Ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista Galego, deputada María Manuela Rodríguez Pumar. Ben, para o BNG este debate non lle alleo, no seu día trouxeremos unha moción relativa tamén ao que é o Grupo de Emerxencia Supramunicipal do Valmiñor, que por eso certo tamén están aquí entre o público, damos a benvida a todos os grupos que están. E non é alleo porque no Grupo de Emerxencias do Valmiñor pasan cousas, non sei se iguales, pero si igual de complicadas e igual de preocupantes que o que pasa neste de Sanxenxo que os traen aquí na moción do Partido Socialista e na que piden, sobre todo no seu primeiro punto, algo que nós tamén defendemos continuadamente. Para nós, por exemplo, falar da situación do GES é de falar de seguramente todos os do país. Neste caso vamos a falar concretamente dos que teñen que ver coa provincia e, nomeadamente, no meu caso, vou falar do caso que máis coñezo, que é o do Valmiñor. E é que ali temos, por exemplo, 12 traballadores que fan quendas de uso efectivos, un número insuficiente para facer atender as emerxencias dunha poboación que no verán, que ten 45.000
habitantes e que na época estival pois incluso a ver triplicada, que ten pois unha situación laboral complicada, onde hai pois consecuencias derivadas de un caso de acoso laboral sufrido no GES que está judicializado, mas non se dá resolto, con un proceso de estabilización dos postos de traballo que se dilatou no tempo excesivamente, e iso conlevou que tamén houbera menos efectivos en determinados momentos e que a situación sea máis complicada. Mas tamén traíamos aquí naquel momento cal era a situación da propia instalacións nas que o GES presta o seu servicio, teñen a súa base, que realmente eran situacións de total abandono e que facían que estuveran nun espacio incompatible con unhas condicións laborais mínimamente dignas, que parece que agora fixeron algún apaño, mas aínda así seguimos pedindo que o GES teña un espazo propio que sexa dotado para ese fin e que non teña que compartir con outras dotacións do Concello de Nigrán. Pero, volvendo á moción e falando dos datos que se traen aquí a respecto do financiamento, tamén compre decir que aquí dice cada Concello participante achega 24.000 euros anuais, a Deputación 128.000 e a Xunta 152.000. No ano 2024 o Valmiñor, porque no GES do Valmiñor está compartido cos 3 concellos en mancomunado, terían que pagar entre os 3 os 24.000 euros. Pois no ano 2024 a aportación xa foi de 232.000 euros, co cal casi 10 veces o que supostamente lle tocaría aportar, cando a Deputación e a Xunta manteñen a súa achega durante os anos que dura o convenio. Por tanto, quien ten que cubrir ese déficit son finalmente os concellos. E parece que esta situación, polo que temos detectado noutros grupos de emerxencias de outras zonas, é bastante común entre os custes, vamos a ver, sempre son a costa dos concellos que, na inmensa maioría dos casos, non deberían asumir esas competencias que non lle corresponden polo número de habitantes que teñen. No sentido do que hoxe trae aquí a moción concretamente do caso de Sanxenxo, o BNG tamén estivo reunido cos representantes dos traballadores e traballadoras, xa se vai a levar tamén algunha iniciativa ao Parlamento galego, mas queremos facer tamén unha reflexión, e é que levamos advertindo que o modelo do GES deseñado pola Xunta do Partido Popular é ineficiente, precariza un servizo esencial. Esta moción, como outras, denuncian a falla de medios, a inseguridade e incumprimentos a nivel laboral, e para nós, que sempre defendemos que o que se precisa é un servicio galego de emerxencias plenamente público, estable, profesionalizado, dependente de unha única administración e con financiamento, obviamente, suficiente. O problema é político. O Partido Popular creou os grupos de emerxencias como parches en planificación, en garantías, delegando responsabilidades nos concellos, e o resultado é o persoal sobrecargado, medios insuficientes e desigualdade territorial. Obviamente, apoiamos a moción presentada polo PSOE, compartimos a súa análise, a análise que acabamos agora tamén de trasladar, nos solidarizamos cos traballadores e traballadoras e, evidentemente, pedimos que a Xunta de Galiza asuma a súa responsabilidade. Ten a palabra, por parte do Grupo Provincial do Partido Popular, o voceiro Jorge Cubela. Ben, de acordo co previsto na Lei 5/2007, do 7 de maio de Emerxencias de Galicia, e na Lei 5 de 1997 da Administración Local de Galicia, e na propia Lei 7/1975, reguladora das bases do réxime local, no seu artigo 36, correspóndelles aos órganos de goberno provinciais garantir a prestación do Servizo de Protección Civil de Xestión de Emerxencias, incluídos os servicios contra incendios e de salvamento, naqueles municipios que non conten con servicios propios, por non resultaren obrigados ou por teren obtida a dispensa deles. Entre as competencias que no relativo ás relacións coas entidades locais galegas corresponden á Xunta de Galicia, de acordo co disposto nos artigos 194 e 195 da Lei 5/1997 do 22 de xullo da Administración Local de Galicia, está a de cooperación e colaboración, podéndose levar a cabo mediante a suscripción de convenios. Para dar cumprimento ao anterior,
A Xunta de Galicia, as Deputacións Provinciais e a FEGAN acordaron no ano 13 a creación dos grupos de emerxencias supramunicipais, os GES, que complementan a atención das emerxencias por parte dos parques de bombeiros municipais e comarcais e de extinción de incendios forestais por parte dos medios da Consellería do Medio Rural. Por tanto, hai que empezar aclarando que os GES constitúen un modelo de cooperación interadministrativa destinado a garantir unha resposta profesional e inmediata ante emerxencias no ámbito local, complementando a actuación dos parques dos consorcios provinciais de extinción de incendios e salvamento. Este modelo baséase nun convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, as Diputacións Provinciais e a FEGAN, no que se definen claramente as competencias e obrigas de cada administración. A Xunta de Galicia, aínda non tendo a competencia directa na atención a emerxencias, xa que se trata dunha competencia de diputacións e concellos de máis de 20.000 habitantes, financia o 52,5% dos custos de funcionamento dos GES, ademais de ter cedido material por importe de máis de 12 millóns de euros dende o ano 13 a estes grupos de emerxencias. En canto ás instalacións, o convenio suscrito para a posta en marcha destes grupos de intervención establece de maneira expresa que a entidade local que ostente a sede do GES debe poñer a disposición un emprazamento axeitado para tal fin. Di así, o Concello sede aportará unha instalación base adecuada para a prestación do servicio de emerxencias. Respecto á dotación de persoal, compre aclarar que os convenios non establecen unha dotación de efectivos determinada, senón que fixan con carácter xeral unha estrutura mínima de 12 efectivos por GES. Este é o compromiso asumido polas administracións asinantes e polos concellos sede. Calquera incremento adicional de persoal é unha decisión que corresponde exclusivamente á entidade xestora do servizo, en función das súas necesidades e capacidades orzamentarias. A Xunta de Galicia, de feito, non ten competencias sobre a xestión ordinaria do persoal nin sobre os procesos selectivos dos GES. Nos convenios para a constitución dos GES indícase textualmente: os GES dependerán tanto xurídica como orgánicamente do ente local polo que foron contratados e en ningún caso os seus integrantes terán vínculo laboral nin coa Administración Xeral da Comunidade Autónoma nin coa Diputación Provincial de Pontevedra. Polo tanto, esta moción que respetamos non viría moi mala caída cando gobernou o Partido Socialista esta Diputación e suscribiu estes pactos coa Xunta de Galicia e coa Federación Galega de Municipios e Provincias. O que pasa que non é o mesmo predicar que dar trigo e non é o mesmo gobernar que estar na oposición. Gracias, presidente. Ten a palabra a deputada socialista Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Certamente, señor Cubela, quedei como estaba despois de escoitar a súa intervención, porque realmente non dixo nada. Viu aquí a ler as leis, a ler normas, a ler aquí competencias e máis como se isto non fora con vostedes. Ningunha soa proposta escoitei sair da súa boca para que lle diga aos bombeiros que están hoxe aquí presentes como van a solucionar o problema que teñen enriba da mesa. Ningunha soa proposta. Adicouse a ler as leis de Galicia, a lei de non sei que se o convenio, que se está firmado por non sei que, pero ningunha soa proposta. Non lle dixo, nin aclarou a xente que hoxe está aquí presente, que van a hacer vostedes que teñen competencias directas en materia de emerxencia para solucionar o problema que hai, primeiramente, no GES de Sanxenxo, no Servicio de Emerxencias de Sanxenxo e despois no resto dos servicios dos GES que son que vostedes teñen competencia directa nelas. Porque, mira, dicímoslo alto e claro, deixar un servicio de emerxencias en funcionamento as 24 horas é unha irresponsabilidade. E tamén lle recordo que o alcalde de Sanxenxo é do Partido Popular, é do Partido Popular, non do Partido Socialista. Así que tamén entendo que algo tamén poderán facer ali. Significa isto asumir conscientemente que se hai un incendio ou un grave accidente ou unha emerxencia vital de madrugada, non haberá unha resposta inmediata. E iso ten consecuencias moi graves. Porque, miren, este servicio de emerxencias leva máis de 20 anos protexendo a veciñanza do Salnés. E hoxe
está ao borde do colapso por falta de vontade política e de irresponsabilidade institucional por a súa parte. E a isto súmase o incumprimento reiterado da normativa de prevención de riscos laborais, como xa dixemos antes, con denuncias ante a Inspección de Traballo, con apercibimentos ignorados. E estamos a falar de profesionais que levan traballando en condicións que non garanten nin a súa seguridade nin a seguridade da cidadanía. E a vostedes debe padecerlles que poden utilizar este parque de bombeiros como se se tratase dun experimento. E coa seguridade da veciñanza non se pode xogar. Non poden sair a un día a decir que o servizo de emerxencias está operativo e o día seguinte sair a decir que non hai servizo de emerxencias. A súa responsabilidade é que este servicio este operativo e con todas as garantías 24 horas os 365 días do ano. Pero, por desgracia, a realidade actual é ben distinta, porque este servicio de emerxencias apaga as luces e pecha a porta ás 11 da noite moitísimos días deste ano, porque así xa está na planilla que lle fixeron chegar os bombeiros do Parque de Sanxenxo. Mira, o que é incomprensible é que vostedes non apoien estas demandas xustas dos bombeiros que os están aquí presentes. Iso é o realmente incomprensible, porque a falta de cobertura nocturna da comarca, derivada da delimitación horaria do servicio de Sanxenxo, deriva claramente nun grave risco para a Rematou o cidadanía. seu segundo turno de intervención. Moitas grazas. Ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista María Manuela Rodríguez Pumar. Ben, centrándonos agora no que a moción pide, a parte do primeiro punto, que digamos que para todo o país, no caso do servizo concretamente de Sanxenxo, eu traslado incluso aquí o que se recolle na nosa iniciativa parlamentar, que se debaterá, supoño que pronto, no que se solicita a Xunta de Galiza promover as accións necesarias para a mellora das condicións laborais e profesionais do servicio de atención ás emerxencias do Concello de Sanxenxo, que atende os concellos de Poio, Meaño e Grove, e que con carácter inmediato revogue a decisión de reducir o horario de atención ás emerxencias volvendo a prestarse as 24 horas do día. Obviamente, todo isto pasa porque a Xunta de Galiza asuma as súas competencias, que son galegas, máis que mentras se comparte con esta entidade na que nos atopamos, coa Deputación Provincial, que ten esas competencias das que falaba, creo, o señor Cubela, que nos abrasou aí un pouco con tanta lei, tanta regulamento, pero en todo caso, creo que decía que a Deputación está tamén para cubrir aos concellos naquelas competencias que non lle corresponden ou as que non pode chegar económicamente falando, e, por tanto, o mellor, o intermedio entre que a Xunta asuma de unha vez por todas a súa competencia completamente e asuma que debe ser un corpo único, como dé a gana de articulalo, que a Deputación de Pontevedra, neste caso, pase a financiar os servicios dos grupos de emerxencias supramunicipais con fondos da propia Deputación para apoiar a eses concellos, coa cuantificación que teña que ser en función da poboación, de se o Concello ou algún dos concellos que forman parte dese espacio xeográfico que atenden ten ou non competencias, máis que se faga, porque o que aquí temos atendido tantas veces por parte de varios dos membros desta corporación, que son alcaldes ou alcaldesas, que piden que se acheguen máis fondos porque os concellos non poden seguir atendendo competencias, vamos a chamar, impropias. De feito, na Mancomunidade, o Servizo de Intervención na Mancomunidade do Valmiñor informou negativamente, puxo un reparo ao pago do custe do grupo, do servicio de emerxencias, precisamente porque excede o que estaba contemplado que os concellos do Valmiñor puseran. Por tanto, que se esa Deputación quen pase a asumir ese financiamento que non corresponde, máis sin deixar de atender o que debería ser ese paso a facer realmente os deberes por parte da Administración competente, que é a Xunta de Galiza, para profesionalizar o sector, para, non sei se compre inicialmente que os grupos de emerxencias pasen a formar parte do Consorcio Provincial como un primeiro paso nese camiño da profesionalización e de darlle un pouco máis de corpo a estes grupos, porque seguramente acabarían tendo unha mellor
dotación e tamén seguramente mellor condicións laborais e incluso sendo un corpo maior, tamén maior forza laboral sindical para defender os seus intereses. Gracias. Ten a palabra, por parte do Grupo Provincial do Partido Popular, deputado voceiro Jorge Cubela. Señora Iglesias, querida Ana Laura, vostede di que isto o traen aquí porque en Sanxenxo goberna o Partido Popular. Por lo tanto, vostede quere convertilo nun conflito político de partidos e non me vou referir a ninguén máis, vale? Porque é concelleiro do meu concello e lle teño aprecio personal e, por lo tanto, o primeiro que quixen facer coa explicación dende o Grupo Provincial do Partido Popular era escenificar o amparo legal dentro da normativa vixente autonómica. Hai que dicir que en Sanxenxo, igual que en Ponteareas, existen dous servicios de emerxencia municipais, que no caso dos dous están equiparados en financiación por parte dos convenios coa FEGAN e a Xunta de Galicia aos GES, pero non son GES. Por lo tanto, é unha situación política de negociación do Concello de Sanxenxo, en ningún caso da Diputación de Pontevedra. Non os vin con ese espírito e ese ardor guerreiro no bienio 19-21, cando se tivo que volver a firmar o convenio na mesa de negociación entre a Xunta de Galicia, a FEGAN e as 4 Diputacións de Pontevedra, que a única que se sumou a última hora, na última mesa de negociación, a ese pacto, a ese convenio, como todos os do público saben, e como vostede tamén, foi a Diputación de Pontevedra co vicepresidente Carlos López Fon. Polo tanto, ese ardor guerreiro que nos pida a nós, que levamos aquí pouco máis de 2 anos e que estamos estudiando como mellorar todo o que lle corresponda á Diputación no Consorcio Provincial de Bombeiros, por certo, temoslle que dicir que foi este goberno que recuperou a xestión directa. Por lo tanto, tamén lle temos que dicir que este goberno, a finais de ano, sacou unha oferta pública de emprego para a dotación de medios personais do Parque Provincial de Bombeiros. Vostede ven aquí moi valente, porque está amparada por moita xente que respetamos dende a nosa bancada e, polo tanto, tratando de convertir un conflito laboral nun concello determinado nun sistema de problemática política na Diputación de Pontevedra que non o é para nada. É o que quixen explicar. Vostede se quedaría como se quedou coa miña explicación porque quixo. Expliquei razonablemente, artigo por artigo, lei por lei, as competencias que son atribuídas á Xunta de Galicia, aos concellos e ás diputacións. E nós temos competencia no que temos. Un grupo supramunicipal de emerxencias como é o de Sanxenxo ten que negociar as súas situacións laborais e colectivas co Concello de Sanxenxo, non coa Diputación. Respetamos as partes. Non vou eu explicar que hubo un intento de negociación entre ambas partes e que non se chegou a acordo e que o Concello de Sanxenxo ofertou unha serie de cuantías económicas mediante productividades que non chegaron a acordo. Iso é certo. Está en actas de mesas de negociación. Bueno, oye, estou intervindo. Oye. Estou intervindo eu. Deixame acabar. Bueno, nada. Ben. Grazas polo comportamento exemplar, moi exemplar a vosa conduta, moi exemplar a vosa conduta. Grazas polo exemplo, sodes exemplo. Grazas. Grazas polo exemplo. Moi bo día. Moitas grazas polo exemplo aos asistentes por parte
Chegados, ademais, de diversos puntos de Galicia, pode rematar a súa intervención. Deputado, se ten algo máis que engadir. Rematou a intervención, ten a palabra a voceira socialista Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Realmente retomando o que estaban dicindo os bombeiros agora mismo aquí, tanto que lle molesta que lle safeen as realidades desta provincia, que como levan tamén todo o pleno falando da orixe dos deputados e deputadas aquí presente, teño que recordarlles que nas súas filas teñen un concelleiro de Sanxenxo, o señor Guisasola, que foi o que no pleno de Sanxenxo defendeu os recortes en materia de personal hai uns anos. Tamén compre recordarlo, non? Pero miren, vou rematar a miña intervención pedíndolles realmente unha reflexión profunda. Non estamos a falar dunha simple partida orzamentaria ou dun debate administrativo máis. Estamos a falar de que hoxe na comarca do Salnés a seguridade ten un horario de peche. E díganllo as veciñas e os veciños que se teñen un accidente ou un incendio de madrugada, o servizo que debería de coidalos está pechado. Porque compre salientar as declaracións do seu presidente, do señor Rueda, cando se comprometeu públicamente a que calquera veciña ou veciño, cito textualmente, independentemente do seu lugar de residencia, recibiría atención de emerxencias nun tempo máximo de 20 minutos. Isto é o que decía o señor Rueda. Ou coido que non é mal momento, señor Cubela, para recordarlle as infames declaracións que o señor Moldes, hoxe alcalde de Pollo, no seu momento voceiro do Partido Popular nesta institución, cando chegou a afirmar que se hai unha desgracia y los bomberos no llegan a tiempo, la única responsable va a ser la presidenta de la Diputación. Isto é as lamentables declaracións que facían vostedes estando na oposición. Así era como se las gastaban. E ante estas afirmacións súas, entendo que con este panorama podemos decirlle, señor presidente, que se mañán ocurre unha desgracia nestes concellos, os responsables serán o señor alcalde de Sanxenxo, o señor Rueda e vostede mesmos, seguindo o que decía o señor Moldes fai uns anos. Non podemos permitir que o Salnés se sume a este deserto de desprotección. A seguridade, por definición, é o... Procedemos á votación. Número 9, moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia, a Diputación de Pontevedra e o Concello de Sanxenxo a garantir a continuidade, estabilidade e mellora do servicio de emerxencias supramunicipal con base en Sanxenxo. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Punto número 10, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación a creación dun programa de apoio ao comercio local en todos os concellos da provincia. Ten a palabra deputado Carlos Gómez Prado. Moitas gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Traemos unha moción na que instamos o Goberno provincial a deseñar e poñer en marcha en colaboración cos concellos e as asociacións de comerciantes e outros axentes socioeconómicos un programa provincial de apoio ao comercio local dirixido a todos os concellos da nosa provincia. Tamén que dito programa inclúa, entre outras posibles liñas, campañas de promoción e sensibilización, sistemas de bonos ao consumo ou incentivos similares, accións de digitalización e modernización, actividades de dinamización comercial e eventos de carácter local ou comarcal, programas de asesoramento para a mellora de competitividade e sustentabilidade dos establecementos e tamén tomar como referencia experiencias existentes noutras administracións provinciais como o programa Mercanavila da Diputación de Coruña, adaptando os seus elementos á realidade socioeconómica da provincia de Pontevedra. E por qué? Pois porque entendemos que o comercio local é máis que unha actividade económica. Para nós tamén é un servicio público de proximidade, e cohesión social e tamén é identidade territorial. En moitos dos nosos concellos, especialmente nos pequenos e medianos, o comercio é o que mantén viva a rúa, o que dá seguridade, o que xera relacións humanas e que, ademais, axuda a fixar poboación. Hoxe, o pequeno comercio, como todos sabemos, enfréntase a unha competencia desigual, grandes plataformas digitais, concentración comercial, incremento de custos enerxéticos e tamén
cambios acelerados nos hábitos de consumo por parte do conxunto da sociedade. Sen o apoio institucional, moitos destes negocios non poden resistir e cando pecha un comercio non soamente se perde un emprego, senón que tamén pérdese actividade económica, pérdese servicio e pérdese vida en todos e cada un dos concellos. Dende o Partido Socialista defendemos que a Diputación debe exercer o seu papel de equilibrio territorial, garantizando que todos os concellos, independentemente do seu tamaño, en canto a número de habitantes me refiro, teña oportunidades reais de manter un tecido comercial vivo. Apoiar o comercio local é unha medida directa contra o despoboamento, porque onde hai servicios sempre hai futuro. Ademais, o comercio de proximidade é un aliado clave da sustentabilidade. Reduce desprazamentos, fomenta o consumo responsable e fortalece as economías locais e as fan máis resilientes. Esta moción propón un programa provincial ambicioso, inspirado en experiencias exitosas, como decía antes, como Mercanavila, da Diputación de Coruña, pero adaptado a unha realidade que debe ser a da provincia de Pontevedra. Non falamos que neste caso este programa sexa un gasto, senón que entendemos que debe ser un investimento estratégico con retorno económico, social e territorial. O programa que propoñemos parte dunha premisa clara, que é que os recursos públicos deben chegar ao pequeno comercio real, non ás grandes cadeas nin ás empresas con alta capacidade financeira. Por iso, hai que garantir que o apoio se dirixa aos autónomos e pequenas empresas que realmente o necesiten. Moitas gracias. O tempo volveu aí. Ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista César Mosquera, voceiro deputado. Grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Poderíamos... perdón. Temos problemas co horario, non co chisme. Aproveita, mentre non lle dou aproveita que é tempo que gañas. Perdón, poderíamos ter moitas cousas que dicir, creo que bastante sustanciais, pero como me parece que a estas alturas ninguén vai votar de menos toda a nosa argumentación, pois simplemente vamos dicir que votamos a favor. Por parte do Grupo Provincial do Partido Popular ten a palabra voceiro Jorge Cubela. Bueno, nós o que pensamos, e subimos a dicir que esta proposta está fora de lugar con todas as iniciativas que a Diputación nos últimos anos puxo en marcha, primeiro porque se algo caracteriza actualmente a este goberno é o apoio máximo aos concellos e aos colectivos, e segundo, porque os plans de apoio ao comercio local existen e están en marcha. Aínda así, para que a veciñanza teña constancia, vou usar un tono máis alto para que se me escoita ben ante a perturbación do ruido, que puxemos en marcha ao longo deste mandato para apoiar o comercio local na provincia. Traio un listado co contido destes programas, que non necesitan copiar a ningunha diputación e que, polo tanto, temos o noso propio camiño feito. Convenio de colaboración entre a Diputación e a Federación de Entidades e Empresas de Comercio da provincia para a campaña Xoga en Equipo, aposta polo comercio local, cuyos fondos volvemos a dotar no orzamento 2026. A Rede Move. Esta rede é unha ferramenta que ten como finalidade principal facilitar a conexión entre comerciantes, hosteleiros, produtores e provedores locais. Son unha persoa que interrompe o ruido para intentar falar. Pido ao público e demais que, por favor, en fin, ese odor de cabeza que me molesta. Perdón. Para fortalecer o tecido económico local a través das relacións comerciais máis próximo. Aquí escoítase moito, aquí escoítase moito. Bueno, pois nada. Pediu por favor, non... Dende o ano pasado estánse a promover actividades deseñadas especificamente para dinamizar o comercio destinadas aos establecementos adheridos, como videoexperiencias para dar a coñecer a historia e os produtos dos negocios locais, consellos de boas prácticas en distintas temáticas ou o desenvolvemento de accións formativas. Levamos a cabo máis de 250 reunións por toda a provincia
para adherir comerciantes á rede, que actualmente conta con 173 negocios de 40 concellos. Un proxecto que funciona e que terá tamén continuidade neste 2026. Da túa man Rural 1 e 2, un proxecto deseñado especificamente para os concellos de menos de 5.000 habitantes, cun investimento de 1,1 millóns de euros nas dúas convocatorias postas en marcha que recibiu o financiamento de fondos europeos. Recursos cos que puxemos en marcha iniciativas en 19 concellos que chegaron a un 100 de negocios e que serviron para a súa transformación digital, reformar os puntos de venta, fomentar a sustentabilidade e a economía circular e avanzar na trazabilidade dos produtos e da cadea de suministro, así como na formación dos traballadores. 4. Subvencións para asociacións de comerciantes. Neste ano 2026 aprobáronse dúas liñas de subvencións para colectivos comerciais por 100.000 e 135.000 euros. É dicir, un total de 235.000 euros para impulsar o comercio local a través de organización de eventos, congresos ou feiras, así como actividades de formación e digitalización. Estes non só son os programas específicos aos que poderíamos engadir outros proxectos postos en marcha polo Goberno provincial que benefician indirectamente ao comercio local, aos contratistas da nosa provincia, como son as axudas para a compra de instrumentos e roupa das agrupacións musicais, do Plan Máis Benestar, Lecer en Familia ou as saídas do Máis Convivencia, como moitas outras. Queridos compañeiros do Grupo Socialista, non necesitamos copiar nin inspirarnos nas iniciativas doutras administracións ou diputacións gobernadas polo Partido Socialista, porque xa vos lo temos dito en moitas ocasións. Esta Diputación e este Goberno teñen un proxecto, o proxecto do municipalismo e do apoio aos colectivos e á nosa provincia. E ten un lema, o lema de escoitar, entender e atender. Saian á rúa, falen cos veciños, falen cos comerciantes, falen cos alcaldes. A Diputación está máis presente ca nunca, destinando máis resultados ca nunca e chegando a máis colectivos ca nunca. Gracias, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra de novo o deputado socialista Carlos Gómez Prado. A verdade que, señor Cubela, é un artista vostede derivando cas súas palabras o que eu realmente dixen. Eu non dixen que se copiara nada, senón que se tiveran en conta experiencias noutras vilas, noutras diputacións. Pero mire, a proposta contempla, ou debe contemplar, mellor dito, que o investimento global sexa distribuído fundamentalmente a través das maneiras que antes expliquei, pero sobre todo dende un punto de vista económico o impacto ten que ser claro, donde recursos queden no territorio, non marchen a plataformas externas nin a multinacionais, que é o que definitivamente moitas veces ocorre, non? Constitúe tamén a manutención e a creación do emprego a curto prazo, tamén incentívase o consumo, a medio tamén fortalécese a viabilidade dos propios negocios. Falamos, polo tanto, dun investimento cun retorno económico inmediato e cun impacto estrutural positivo para todo o noso tecido local. Esta moción que se presenta aquí despois de consensuala, por moito que vostede diga que non é así, con moitos autónomos ou con varios autónomos, como vostede quera chamar, desta provincia, é útil para todos e cada un deles e delas. Apostar polo comercio local é apostar pola igualdade entre concellos, pola sustentabilidade e tamén pola cohesión social. Non só é que esta Diputación teña capacidade económica, tamén ten experiencia técnica, pero, sobre todo, o que debe ter é responsabilidade institucional para liderar este programa, porque o que hoxe pedimos aquí é vontade política para poñelo en marcha con planificación, con memoria económica e tamén con avaliación de resultados. Pedimos o apoio a esta moción porque apoiar o comercio local é apoiar as persoas, os concellos e tamén o futuro desta provincia. Aproveito tamén a ocasión que eu, que son dun concello de máis de 5.000 habitantes, tamén coñezo a sensibilidade dos concellos pequenos os que vostedes, 5 diputados do Partido Popular, parece ser que solamente representan a todos e cada un deles. Como lle decía antes, señor Cubela, creo que é importante non desviar a atención coa palabrería.
Vostede aquí fai un momento presumía de que se lle facían achegas a asociacións. O que deberíamos preguntarlle a todos os autónomos desta provincia de Pontevedra se os programas que vostedes implantaron están funcionando ou non están funcionando, se chegan ou non chegan. Vostede deu aquí o dato, non? Que están achegando os colectivos comerciais de toda esta provincia 235.000 euros, se non lle escoitei mal. Vostede cree que é suficiente para todo o comercio local que hai nesta provincia? Eu creo que non. Ten a palabra Jorge Cubela. Non ia intervir, pero a verdade, pois, o corpo pídemo. Que vostedes que gobernaron esta casa 8 anos, porque hai que recordarlo, que levan 2 anos nada máis na oposición, nos veñan a dar leccións, competicións de apoio aos comercios da provincia de Pontevedra ou aos sectores hostaleiros, cando en plena pandemia este portavoz e este grupo, cando estaba na oposición, lle pediu á presidenta da Diputación e ao Partido Socialista que gobernaba a Diputación que copiara e tomara nota, aí sí, que copiara e tomara nota de medidas e decisións levadas a cabo como a Xunta de Galicia ou a Diputación Socialista da Coruña para sacar unhas liñas, unhas bases de apoio económico ao sector hostaleiro, aos comerciantes, aos negocios da provincia de Pontevedra, para paliar as baixadas de ingresos e de ventas durante a pandemia. É unha vergonza que traian esta moción aquí e se lles encha a boca defendendo os sectores económicos da provincia cando en plena pandemia, cando máis se necesitaba as institucións e as administracións como a Diputación de Pontevedra, como as axudas que deu a Xunta de Galicia, ampliadas aos concellos. Este alcalde repartiu máis de 60.000 euros de fondos municipais coas solicitudes que foron pedidas á Xunta de Galicia na súa ampliación, como fixo Marín, como fixo Porriño, como fixeron os alcaldes que pertencemos a este Grupo Popular de Goberno. Polo tanto, está moi ben, teñen que intentar xustificar traer mocións a este pleno, pero a próxima vez, cando podamos facer política comparada e memoria, teñena moi presente, porque cando máis se lles necesitou, máis lle deron as costas e as espaldas aos empresarios e ao tecido económico da provincia. Señor diputado. Alguén máis quere falar? Pecha o turno, deputado socialista Carlos Gómez Prado. Vostede, señor Cubela, deu 60.000 euros aos seus veciños, eu dei 100.000 euros aos meus. Non veñan a dicir o que se lle deu ou que non se deu, nin nada polo estilo. Pero mire, fala de que nós traemos aquí mocións, de entrada son mocións que facemos nós, non as traemos dende Ferraz, como fan vostedes todas as que traen aquí, que son de Génova. O que hai que poñerse a traballar. E o que hai é que escoitar cousa que nos facemos. Mire, vostede, de feito, no punto anterior, que fala, ou falábamos aquí, da negociación, vostede decía falar da negociación co Concello de Sanxenxo. Esta Diputación, que pinta nestes momentos na provincia de Pontevedra? Que se pode esperar de esta Diputación nestes momentos? Polo menos o apoio aos concellos. Os concellos. Vostedes acaban de botarlle un balón fora ao alcalde de Sanxenxo. Chame como se chame, pertenza ao partido que pertenza, o importante sería estar mediando ante un problema real que afecta a todos os veciños e veciñas desa zona. Vostedes falan de que, bueno, as diferentes aportacións que se poden facer nun momento dado, eu aquí nunca lles escoitei criticar todo o que teñen que aportar os concellos que non son competencias deles. Se truxeron diferentes mocións a este pleno, onde se falaba do transporte, onde se falaba do SAF, vostedes sempre votaron en contra. Polo tanto, unha vez máis, lle recordo non solamente os asistentes, senón os que tamén podan oír este pleno ou velo telemáticamente, vostedes non lle importan os pontevedreses nin as pontevedresas. Impórtalle as súas siglas. Señor Cubela, como veñen... Rematou o seu turno de intervención. Procedemos á votación. Votos a favor. Abstencións. En contra, queda rexeitada.
Non habendo asuntos fora da orde do día, pasamos á parte de información e control. O primeiro punto é seguinte, que sería o número 12, dar conta do informe da intervención sobre o período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de decembro de 2025. O punto número 13, que é dar conta do informe de intervención sobre o cumprimento durante o cuarto trimestre de 25 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004, polo que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. Punto número 14, dar conta das resolucións presidenciais. E, por último, punto número 15, rogos e preguntas. Ten a palabra o deputado socialista Javier Iglesias Mougán. Gracias, presidente. A pregunta é se comparte o Goberno da Deputación de Pontevedra a posición manifestada públicamente polo Partido Popular da Illa de Arousa de opoñerse á intención do Concello de adquirir, cando saia a subasta, neste caso a través do Plan Nacional sobre Drogas, a vivenda incautada a Marcial Dorado para destinala a usos sociais, tendo en conta que se trata dunha iniciativa de recuperación dun ben procedente do narcotráfico para o interese público que, ademais, conta con precedentes no propio Concello da Illa de Arousa. Moitas gracias. Ten pregunta, deputado socialista Gregorio Luís Agís Gómez. Sí, temos aquí unha vez máis os veciños de Pazo que en pleno temporal recorren 35 km para cá e 35 para lá para que non se lle escoite. Unha vez máis siguen esperando. Por certo, da fase 2 nada se sabe. Cal é a pregunta? A pregunta é, por favor, póñanse a traballar, é un rogo, póñanse a traballar e resolvan dunha vez por todas a problemática que ten este Concello. E sería tamén recomendable que se decide cortar os micrófonos como está facendo, o faga tamén co seu grupo. A ver, o de poñerse a traballar era unha pregunta que se facía a si mesmo. Porque vostede foi deputado de infraestructuras aquí e non houbo ningún avance en Pazos de Borbén hasta que chegamos nós. Por lo tanto, no regulamento non está contemplado, pero autopreguntas non son permitidas neste pleno. Algunha máis? Ten a palabra Ana Laura Iglesias González. Grazas, presidente. Rogamos que, cando fan intervencións o señor presidente no pleno, como a que acaba de facer, sexa correcto coa información que dá, porque acaba de mentirlle aos veciños e veciñas de Pazo, dicindo que o anterior goberno provincial non fixo nada, nomeadamente o señor Agís, cando realmente, e vostede ben sabe, que quen tivo isto parado foi o alcalde do Partido Popular que gobernou aquel momento. Donde as máquinas van a chegar, pois o rego limítese, xa queda contemplado. Concrete, cal é o rogo? Cal é o rogo? A ver, creo que pa exemplo, xa foron os de antes. A ver, non queiramos coller o mesmo patrón. Non son un exemplo. Bueno, faga o rogo. Xa podo volver a empezar, porque creo que quedou bastante claro, pero se non me corta o micrófono, fai gollo o rogo. O rogo claro, vostede lle dixo, máis preguntas aos rogos. Grazas. O rogo é que lle pedimos e rogamos ao señor presidente que, cando tome a palabra, non lle minta aos veciños que están aquí e veciñas presentes, dicindo, como dixo, que o anterior goberno non fixo nada, cando vostede sabe perfectamente que quen tivo esa obra paralizada foi o anterior alcalde do Partido Popular. Non minta cando tome a palabra. 8 anos na Diputación dun goberno bipartito, casualidade ou non, cando hai un goberno do Partido Popular, van comenzar as obras na carretera de Pazos de Borbén. Máis preguntas, máis rogos? Pois, bueno, damos por pechada esta sesión. Moi bons días a todos.